Benvido todo o mundo a do barco. Aquí Hola, estamos. hola. Hola. Hola, moi boas tardes. Capitán, Capitán, oh capitán, mi capitán. Aquí estamos coa tripulación para este directo. Oh, que transición. Modélica. Modélica transición, patrocinada por Juan Carlos. É que estou moi preparado. Que non se me oe. Debería oírseme. sí, perfecto. No directo. Sí, difaron que sí. Fedello, sube o volumen, please. Mira, imos hai que facer un activar fade aí manual aquí da música e todo. Oh, mima. Bueno, pois a tripulación que me vai acompañar neste directo van ser basicamente a última do outro directo. Vai ser Rodicio, vai ser Pablo, vai ser Darío e vou ser eu. Así que Sexy tripulación. Sen máis historias, imos Podemos dar entrar. Os mandos está low, el non di o seu propio nome porque ten moita... Bueno, si, eu que son lobo. O timonel. Eu estou aquí mirando mortos mentras a xente fala aquí de Kafka, así que Estamos a Kafka ou estamos a Rolex. Miguel é o noso soldado de campo, digamos. imos co Bradín a ver se me colle aquí o tema este. Boom. O de modélica transición é verdade, sobre todo por comparación coa última. A última entrada. Aparte conectando Estamos co StreamYard. co Estamos co Streamlabs. Non sei a que te refires, Faro. conectando co que dixeches, Rodicio, o conecto tamén coa terminoloxía náutica do naufraxio da última. Que bonito, que somos uns poetas, Sí, totalmente. Temos a barra de seguidores un pouco tonta. Bueno, aí que somos 39, a máis damos gracias a todos os followers que se uniron á tripulación fora de directo. Voulle dar aquí Aparte, 39 gran ano. 39 gran ano, joder, Darío. Pero, o sea, que vai ser o récord, o sea, vanos pechar o stream con 2 minutos.
é unha web para facer streams en grupo que fais as transicións. Nada, esta transición é obra entre miña e de Rodicio, basicamente. Esta transición é manual. Nos somos cutres, o sea, o noso alma é cutre, todo o que sexa sair de aí. Sí, xa keep it cutre. As transicións moi bonitas, pero despois non se escoita, sabes? Ui, a ver se non Nos somos un analóxicos. Creo que non me pasei. Bueno, Estamos asustando a Barriña antes de entrar en Fariña. Nada, acelera, que senón despois o xogo... Problemas técnicos. Estamos en 39 seguidores, pero a Barriña non quere. Así que imos algo. Imos continuar, que parece que o xogo se ve ben. Imos. Estamos, a ver. Dicíamos xa antes a Miguel que hoxe vamos a ir moito máis a axudarlle, porque senón non saímos deste... Sí, porfa, que eu aquí non me entero de nada. Sí. A idea hoxe é avanzar. Así que tamén eso, afiade os cerebros os que estades aí no chat, porque necesitamos todas as axudas necesarias hoxe, Aquí está este home. Este non o coñezo ainda. A Quedábamos en que os que son investigación. así, os que están así difuminados é porque ainda non os biches. Estes que xa segundo os vas vendo vanse aclarando un pouco. De feito, sí, igual os biches, pero se só os biches nun memento, creo que ainda tamén os ves difuminados. O sea, vanse difuminando, o sea, vaise pasando a difuminación pouco a pouco, segundo os vas coñecendo Pode máis. ser que solles a cara se biches a morte deles. Pois pode ser, sí. Pode ser. Queremos probar, Estes son feito, novos. é o que penso eu, de feito. Estes todos son novos. Son os cañoneiros, estes son novos. Sí. Que estes falaron nesta escena, non? Había uns rusos e uns persas, pero non sei se eran estes. Mira, quédate aí posible. con nas hamacas. Quédate coa Max, sí. A ver, dai a Sí, primeira pista, mira. a primeira pista gorda, Sí, porque isto eu non o souben resolver no momento e tirei, vaya, de azar. Pero ves que te llevan unhas etiquetas aí? Ah, sí. Pois aí hai uns números Ah, que por son a aquí. clave. Son moi importantes, Sí. Onde? porque Onde está? Aquí. Bueno, eu tardei moitísimo en detectarme esta pista, Sí. tío. Tardei 56. que está moitísimo. un pouco con maldade, 58. Aparte é como un exame, pero en plan a pillar, iso non mola. 57. Aparte se ven desde un certo ángulo. Sí. E nada, bastante guarro, a verdade. Eso acontece nesta escena, porque se me dis, buah, é que se pasan moitos momentos que hai detalliños de números, pero só hai o detallino dos números das hamacas nesta escena. 54. Claro, entón xa os Vale, xa os identificas. X. Como que X? Ah, e X tamén é unha pista, Pasa que, bueno, o sea, evidentemente é menos fácil que as outras. Este é un descoñecido. Que pasa? Si, home, si. Este é o tutorial. É Ves? porque Marcache que é máis difícil cando hai tres trianguliños. X. Claro. Estábase tomando un licor X. que... Non. No. Pero- Non é. Debería ir baixando o nivel conforme teñas máis pistas, non? Ah, No, creo que se mantén. O nivel de como... Como de cando te vas a ter que currar o descubrilo, sabes? Creo que non baixa. ten pinta Creo de que indio non. este, non? Sí, pode ser indio perfectamente. Lucas Pope fraude. Vale. Ten aquí Lucas Pope fraude. Están aí puñendo a parir o pobre Lucas Pope, que é un putada fixo que que cuida. campaña Vale. de desprestigio. Este sei que están aquí, pero non os podo ver aínda. Pero No, así que no. lles podes ver aí, se non me equivoco, os calcetís, pode ser? Este é o 37, creo que, non é? 39, Hai cousas das que vas poder tirar. 41, 40, 38, 37. No, 59 e 38. Que carallo? Bueno, de todas formas, isto vai utilizar máis tarde, non Vale. non hai que lle meter tampouco moita presa a esta 37. parte. 37. Di que sí, Farun, di que sí. Di Farun que iba a comenzar o Monster Hunter, pero que prefire estar aquí connosco Moi ben, moi ben. con moi bo criterio, porque se non está aquí a xente, de verdad que non pasamos isto, Temos novo. Porque temos novo vai guía sair e unha todo. demo, non? Do novo. A nova demo do Monster Hunter, sí? Do novo para Switch, sí. En teoría Hostia. saía hoxe a noite. E nada, Bueno, vou pasando. avisaron hoxe. Vou pasando de Pero lembranza. mo que fago. Tes Twitch ti, Pablo? Non. Perdón, sí. Twitch. Está de oferta na No, Switch, tele. querías decir. Ah, Sí. vale. Switch, sí. A Nintendo Twitch. É que foiseme olha aquí. Frío De feito cortante. estaba intentando aí sair do apuro. Rematamos frío cortante, entón. Frío cortante Sí, a darei a de demo. a da É o de vaca. hoxe. É o de hoxe, Sí, frío o de hoxe, cortante. carallo, frío cortante é máis que o pariu. 2 graus en Coruña, tío. Eu nunca tivera tanto frío en Coruña, Pois en Lugo, Bueno, hombre. xa non vos conto.
Aquí fixo... Hubo días que fixo negativo e todo, moi poucos, pero... Eu non lembro, Darío, ti que eres memoria vivinte da cidade de Herculino. Faz un coruño. Isto xa o fixen. Isto non fai falta. Este é o indio de antes. Claro. Este xa estes localizados. Sí, bueno, sería este pola das hamacas, os outros nada. Ves, pero este da dereita, este da dereita, este da dereita. É o Sabemos médico, que é non? tamén. Claro. Claro. Este podes identificalo xa. Sí. Cirujano. Cirurxán, Bueno. Sí, Sí, non hai que non máis, hai- non hai máis. Non hai, Se non Pasa hai que aquí- médico... Eu dudado aquí porque tamén hai axudante do Claro. do ciruxán e tal, pero creo que este era o No, ciruxán, pero ese é o... Sí, este é o ciruxán. Como, seguro. como sabedes? Porque mira, Porque- sae a escena. Estalle, joder, estalle curando, literalmente. En plan, está na escena de en plan, este tío está aquí a punto de palmar, non sei que. Claro, non No, pode pero ser ademais axudante. a cara moi recoñecible vai aparecer noutros momentos. Sí. É importante o nome de Henry Evans, así que Spoiler. 100%. Spoiler. Perfecto. No, hoxe non hai spoiler, Hoxe Claro, sí. partimos de que vamos a ir a machete sacado, porque senón non pasamos en isto nada. piedade, xa todo o que me lembro vou non soltar. Este é chinés, supoño. No, Ah, non, claro, non. non é Chineses chino. son Os chinos están todos xuntos, os Son chineses catros. están todos xuntos, Sí. Moi racista isto, Mira, de Kirtas tamén que no traballo a -2 e o martes a -1. A verdade que é días de solicitar ao patrón aí a calefacción. Eso hai que levar as mallas térmicas, joder. Sí, os rapaces des coas ventas abertas. Sí, e os profesores tamén, Que eu son profe. Lou reivindicando. Lou, sindicalista. Eu son profe. Tamén me toco carallo a mí. Bueno, máis que sindicalista corporativista aí. Joder, Darío, de verdad. Non sei como. Nos Dende que- profes hai dende unha que- liña fina entre as dúas cousas. Dende que non escribes como Karl Marx no chat, xa... Estou vendo un que non quero. No, isto xa... Admin reveal aí, erro dice. Teño que sair de aquí. Como se sai deste... Esta xa viras, este recordo xa viras. Sí. Sí, porque xa lle apareceu o nome. Entón, Sí. temos Ah, que entón mirar. sí. Entón, sou Entón, profe, teño que ter as ventas abertas, sí, un rollo, tío. Está xente, estamos alumnos con gorros e con historias así, e ti non lles podes dicir que os quiten, porque joder, pobres, sabes? Parece que estás dando clase ao señor incógnito, ao señor X aí, porque total, non sabes quen son. E non tedes calefacción ou que? Sí, pero bueno, cos ventas abertas xa vestí. A calefacción Claro. mellor Bueno, é pero a humana. algo de calefacción hai. Encántame que xamos o Twitch da xente bella falando do tempo, Sí. Son moi tontos, En plan, É que xa afecta ao reuma este. Que volva a vaca. Volva a vaca. full volva- millennials. Non volva a vaca. No da vaca resolveches todo. Nin iso que... No da vachas resolveches todo. Pois non o sei. Déxame que... Abre o libro, senón, para ver todas as páxinas do capítulo. Sí. Fatalidade. Parte 2 faltame, parte 1. Pois hai que volverlo. Hai que buscar ese, sí. Necesitas buscar As a parte 1 e a parte 2 de As demais parece fatalidade. que están. Sí. As demais parece Sí. que están. Vale, entón teño que Vai, mirar, para Só queda, teño que mirar para só máis queda un mortos, capítulo, non? Polo que vexo. No, queda moito, Por eso che digo que vamos a ir a machete, porque senón isto non o pasamos na vida. Que os mando por quendas. Aquí estamos no 2 aínda, É que, A ver, Rob, non empecemos aquí a discutir metodoloxía didáctica, No, sí, a metodoloxía este ano é o de menos. O importante é simplemente Esta facer o porta que hai que pode facer, abrir, que ninguén sí. se poida denunciar, sabes? Esa porta podía abrir. Esta creo que non. Acho que sí, porque non ten a X. Agora non. Non me deixa. Pois non. Non podes reventala ou algo. E xa estou acostumbrado ao Cyberpunk, xa. A metodoloxía non é tan importante. O importante é sobrevivir, efectivamente, Sí, Farun, É o de Parte peor uno. é morrer. Ah, non, isto é frío cortante, joder. Por que me vou aquí? A ver, low focus, Isto é o dos rusos. De aquí tamén podes sacar bastantes, Co rollo dos rusos e o árabe, porque creo que é Estes farsi. son os que están a xogar as cartas. Ese non en árabe, ese é hindú, creo, non? Efectivamente, Sí, Hindú ou tailandés, creo. Bueno, pola letra creo que hindú. sí. sí. Ser sánscrito, vaya. Ves, podes... mira, Sayed. este é o que sabías o número pola maca. Que sabías o nome pola maca. Está Pero é o que morto. morre, non é? Sí, pero dicían unha enfermidade pulmonar igual que o outro, entón será a enfermidade. Sí, Efectivamente. Aparte estaba... Así que... Ala, Aparte como é unha enfermidade non lle tes que por quen o matou, entón é máis fácil. listo.
Por eso, de feito, por eso ten un trianguliño só. E este entón será ruso. Estes son rusos. Ou No, ese é o seu Ou- colega. Ese é o seu colega. Entón Claro. este é o ruso. Non? pode ser porque as nacionalidades tenden a estar xuntas, así que eses deberían ser rusos, non? Sí, Este as que- nacionales nos camarotes van xuntos, sí. Entón, este Non tamén son é- os que están xogando as cartas, non sei se noutra destas escenas, deste capítulo. Pero este é Renfred Rajub. Entón, Que tamén morreu por enfermidade este. Sí, pero este é indio, Hindú. Claro, porque cos rusos hai un indio, Ah. Pero que é o que está este Pero falando pode- con eles. O sea, son rusos o... Sí, Hai sí. un ruso son, entón. hai un Ah, ruso. vale. Este debe ser. Ah, no, pero ruso. ese é indio. Claro, son todos menos un que é ruso. Este é eu o creo, indio non que é? acaba de Ah, morrer. pues, E logo este é o pues, outro pues. indio que é o que está co cirurxán que lle está dicindo é como outro, morreu dunha enfermidade pulmonar. E logo Sí. hai alguén que está falando en ruso, que será este. Sí, porque máis da outra beira do barco non hai ninguén, verdade, nesta escena. Pero aquí rusos haberá moitos, non? No, creo que ruso só había só un, Ah, mira que ben. Estes que pasa? Non se sabe. No. Bueno, hai dous. Aí hai, Descoñecidos, había tío. dous rusos. Hai dous, tío. Hai un que sei a súa cara de memoria, vaya. Sí, Pero outro... non recordaba nada dos rusos, E logo están É que o ruso ten moita cara de ruso. Moi característico. Mira, ese que están aí jogando póker son rusos, creo lembrar. Os que estaban xogando é verdade, creo que comentabas eu ti na lembraba tua... algo dunhas cartas ou algo que estaban xogando, vale. Sí, eu que comentabas na túa reseña, joder, sí, certo. Ese é o da cara recoñecible. Ni mi má, este momento de Lamarck, de este ten cara de ruso, este ten cara... Moi, moi Eran os que de falaban, en plan- frenólogo aí. Joder, Sí, pero... sí. Quería Eso non temos podo que volver falar. non podo volver no diálogo de inicio Moi do... Agora temos que estereotípica para decir que se pola- poda recoñecer. Agora tens que dicir que pola medida do cráneo pode ser criminal ou non. Como podo, Sí. como podo Un volver momento a risquiano escoitar aí. Como podo volver a escoitar o diálogo? Mite de Europa. Como podo volver a escoitar o diálogo? Debuxando cráneos de mariñeiros para ver se son A ver, máis ou oh. menos proclives. A ver, Resolver o xogo dunha maneira moi extraña. A ver esa axuda, rapaces, que estás pasando de mí. Pues a ran la marquiana de Obradín, unha cousa a saber facer. A ver, sí, Lou, tranquilo. Joder. A ver. Podo volver a escoitar o diálogo desta escena. Sí. Aquí, non? De feito, tela escrita, exacto. Sí, é verdade. No, esta é outra escena. Esta é outra escena? Sí. No, esta é na que estás metido, non é? Só podes... No. No. Esta, Busca... Aquí. Pois busca aí entre as escenas, exacto. Ujú. Sí, deja de mentir, levanta ocupes- de algo, así que si é o que está aí no tal. Esto De feito, chamalle... Este é super fácil, tío, porque chama polo nome aquí directamente. Claro. Sillet levanta. Sí. Pero os rusos non sei como, non sei onde falan. No, pero o ruso ten que ser o que está ao lado del, porque os outra xente non é escoitas, está demasiado... Non te entendes, reproduce. Claro, pero con Son quen dúas falta? intervencións de rusos ou é un só ruso intervindo dúas veces? Eu penso que É o son mesmo- dous rusos. Sí, Eu penso que deben ser dous, non? eu penso que son dous, Sí, Son dous, sí. Ten que ser dous. Ah, son os que están na mesa, claro, vale. Son os que están na mesa, sí. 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 Claro. Pasa que Pero- non... Pero este Non entón, podes este sacar entón por non é este. ruso. Este entón igual non é ruso, ou sí. Este non, Eu para min que este tamén No. é indio. Sí. Estes son todo indios. Indios cantos nos faltan ou cantos temos? Serán todos estes. Pasa que ese é chungo. O do Temos sombreriño é máis fácil. O do sombreriño é máis fácil de resolver. Indios hai uns cantos, a ver, espérate. Sí, indios había bastantes, porque había varios de... Non, quédanos un. home, indios hai... No, porque No, este, o de tres, Persia, catro, o de cinco. Persia Hai é cinco. o do vale. sombreriño tamén é o de Persia, creo, Hai cinco. O de Persia Vale. tamén anda... 1, 2, 3, Pues nada, de momento non podemos- todos, e logo está un que é axudante de barco. Que igual non Sí, está, pero non o Claro, podes... que igual está por aquí. Os de atrás hai algún persa tamén. Vale. Pois nada. Seguimos entón. Vale. Eu creo que con esta escena non podes sacar máis agora, Vale. E se sacas antes de tempo... Bueno, non sei se hai un tempo ou podes adiviñar case todo. Ui, aquí hai máis. Que ben. No, de principio, se queres, podes forzar e intentar adiviñar todo, Eso faz De feito, dante un trofeo, comentaba algo. outro día que Mira, este un dos de- trofeos tanto por resolvelo mal absolutamente todo. Ai, non, isto xa o fishing tamén, bo. Este Esa xa clase Isto é fixeras. fishing, joder. Estou me metendo, Ah, en sí, vez de ir este para xa- diante, estou indo para atrás. Este xa fixeche, sí. Sí. Pablo, esa clase de trofeos Pues son de os que que molan.
Claro. Sí, no xogo das bicicletas que te dan trofeos por chocarte contra varias cousas ao mesmo tempo. Nada, terei que ir para baixo e seguir baixando, supoño. Sí, vai baixando, porque as escenas que che faltan sobre todo están cara a parte de abaixo do barco, agora mesmo. Estiven xogando hai pouco o Disc Room, non sei se xogastes, pero... Disc Room. Non sei cal é. Pois é, basicamente é un arcade, estás nunha nave espacial que é un disco e vai de ir por habitacións que están cheas de discos que te matan. E todos os trofeos, prácticamente, son por morrer en determinadas condicións, non? Entón, nada, que aí tedes moitos trofeos deste tipo. Pensarao, Pero con- falaban del no último podcast Reload, verdade? Sí. Escoitei falar del. Pero- Pensarao para o directo, podéis estar guai para xogar en directo. Pois, eu penso que estaría genial porque é, de verdade, moi bo. Para min Sí, é o mellor do Pablo. ano, vaya. Iso de Sí. disco refíresche ao hardware, non ás discotecas, non? No, son discos de ferro que te intentan matar, Sí. ¿no? Entendo. Literalmente vale. serras. É que aquí tamén hai discos que che intentan matar de discotecas, sí. Que... Bueno, sí, no Rush eu sinto que me intentaron matar algunha vez. No Playa tamén, Vale, non sei por onde tirar. Sobre todo con veleno. Esa outra porta non a podes abrir. Esa outra porta non a podes abrir. Esta sí. Non, Sí. a da esquerda. Esta non hai Ah, nada, se outra, miraches. esa non? Ah, sí que podes. Podo, pero... Vamos. Tampouco. Non hai nada aquí, non. É que ás veces hai un oso ou algunha cousa por aí Sí. que se pode abrir algunha porta. No, pero aínda te teñen que quedar cadáveres máis evidentes, Sí, é Mira o que... Mira a vaca, entón. Mira, na vaca podemos resolver bastante. Eu creo que da vaca me acordo bastante. Sí, que eu da vaca non resolví tanto, resolvín a propia vaca, nada máis. Aquí morreu unha persoa, entón, tamén, porque están dicindo Leven... Sí, sempre son recordos de mortes dunha persoa, Esta é da vaca. Non, se non fando da... Pero bueno, a vaca non se lle dá extrema unción, ou si? Home, no, tío. Bueno, a ver. Mi O má, animalismo. Catolicismo 1.0, Era un barco antiespecista. É que eu non estou bautizado, non teño nin puta idea de Charlie, extrema unción. vale, Charlie. Menuda proposición de ignorancia. Este creo que está aquí potando, este é Charlie. Exacto. Sí. Exacto. Sí, este é fácil de sacar. Pero ainda non podo. Ah, sí, que... Pero potando sangue... Charles... Este será? Charles Milner, sí. A ver, a máis Charles. Aparte de un posto alto, sí que debería ser. No, ademais ten un posto alto, exacto. Tamén era unha das cousas chungas do show que comentaba por aí bastante xente que requiría un pouco de coñecemento de como Aquí o funcionan os Charles, barcos e de... Aquí o Eu teño... Eu de feito Pasa non que, claro, sei que é un nunca condestable. estivo nunha granxa, entón será que é un home así, ben. Condestable creo que é como a peña que se ocupa da logística, en plan, a xente que garda a comida e cousas destas. Vale. O Pero é sea, certo que un... tamén podría ser alférez, non? A ver, abre. Era Charles tamén. Sí, é Sí, un... é un alférez Charles. Herstick. Non me lembro de cal dos dous Eu penso que é o condestable, pero... Sí, con porque quen están está? aí co da comida, tío. A ver, vou buscar. Cantos condestables hai? Porque se hai 3, poderían ser eses 3. No, só hai un condestable, Cambio alférez. Digo, alférez. Alférez hai... 4. Pois igual podría ser o alférez e por iso está con Un, outros dos, 2. Porque soame que o cuarto alférez estaba por outra parte. Pero bueno, estou me tirando da moto. Deixo sen poñer, entón, de momento. Que igual a pifias, sí. Igual te lías máis. E como podo quitar? Supoño Desconocido. Aí arriba de todo está desconocido. Oficial. Podes poñer que é oficial, se sabes que é un oficial pola maneira de vestir ou algo así. Sí, pero non o sei. Non, pero hai descoñecidos secas arriba de todo. Sí, tamén tes descoñecidas secas, Ah, sí. Ah, aí está. Vale, perfecto. Pois mellor deixo así de momento. E o home que morreu, onde está? Que dicía denlle a extrema opción. Está dentro dunha... Está por aí, non? Está dentro será dunha este. habitación, pode ser. Ou algo así. Será este. Non, este é outra cousa. Sí, Non, este é outra este é cousa. outra cousa, este é outra cousa. Estes son os de Formosa. Estes son os de Formosa, eses son todos de Formosa. Ou seja, chinos. Sí. De Taiwán, de Taiwán. Oídos de Taiwán non son chinos, que é a República de China. Non sei. Entón o que morre, Taiwanés non existe como concepto. o que morre Sí, pero- onde pode estar. Pero, bueno, non está reconhecida a independencia de Taiwán. É dicir. Pero realmente estes son unha monarquía propia,
Este que será o cociñeiro, non? Mira, estou buscando que... Pero bueno, isto ás veces non é moi correcto, que nos barcos españois condestable era a peña que manexaba a lombarda. Hai xente que manexa cousas de artillería. Pero eu tiña idea que era a xente que organizaba comida e cousas así. Sí. Xa ves, moi ben. Que hai alguén. Pero que quen morreu aquí, que ese é o tema. É a vaca, tío. O sea, É a vaca que Vale, morre sí. aquí. Oye, Pero entón o da... Abre o diálogo. Sí. Cal é o diálogo da extrema unción, tío? Pero Llévelo a la carpintería. Amortaje no de la extremación. pinchastes no que está subindo a escalera. Abre o recordo que está subindo a escala aí. Vamos a buscar por aí, sí. Deste? Bueno, de... Sí. Sí. Mira, este é o Farsi, outra vez. Non sería... Aquí xa estivemos, Frío cortante Sí. por todos. É o indio que morre. É o indio que morre. Ah, Porque o seu colega, non ves, o que o estaba levando era o seu colega indio tamén. Sí. Entón nada, temos... Entón, que nos falta? Saio deste, verdade? Saio deste... Pero de todas maneiras, Sí, sí. ahora que o dicía Darío, a extrema opción non se lle pode dar a xente morta, ten que ser xente viva. Claro. Claro, sí. vacas vivas. Dicía, leve no carpintería. Vou volver á vaca e volvemos aí un momentiño. A ver que pasa. Sí. Será o... Non. A ver, outra vez. Escoitemos. Pero A ver, igual a ver. non está morto nese momento, ou sí? Sí. Claro, pode por ser. eso estás vendo o recordo da vaca, pero ten que haber alguén ten que haber alguén vivo. Amortájenlo e denle la extrema opción, pero amortajar só se fai con xente morta. Onde está a carpintería, tío? Aí hai Estarán un tipo levando a tirado. este, estarán levando a enfrente da esta vaca, carpintería. non? Estarán levando a esta carpintería. Ten pinta. Non podes ver os recordos ese tipo ese. Podes ver o mapa. Mira, fíxate no mapa, hai unha parte que indica onde está a carpintería. Estes son os colegas que son todos indios. Sí. Podo ver un mapa, dis. Sí, hai un mapa, dalle a Q, Xa aí echei o mapa tamén, de todas maneiras, na página. el barco, sí. Carpintería. Joder. Sí, están subindo ao piso de arriba. Nada, estánse referindo a esa persoa, sí. Non lle des máis voltas. Ainda que sí que é un pouco confuso, porque non ten ningún sentido que digan denlle a extrema opción. Xa, non sei. Igual Sí, no porque barco ademais- hai un protocolo para dar extrema opción despois de morte ou algo así. Tamén din, Pois- É que eu non tamén din vexo- amortaje, non vexo así ningún que cura. entendo eu que será este é o que está dicindo, o Henry É o Evans. médico, é o médico. Claro. Sí, Este sí, Que se tamén tes outra pista para saber, tal. que aquí tes outra pista para saber que é o médico, claro. Claro. E logo por outro lado está o da vaca. Que non ten Sí, que ver. nada. Seguinte, busca máis. Vale, saio desta lembranza, entón. É que aquí non podo acceder a outra cousa, non? Non hai máis mortos aquí. Cal te faltaba Mira, deste capítulo, cal che faltaba? A ver, espera. Este capítulo Espera, é frío, Miguel. frío cortante, non? Sí, Espera, frío. diante da vaca había algo. Diante da vaca, xente. Espera, Estaba... estaban estes tres aquí con... A ver, Son podes mitad, ¿no? saber quen é unha desas tres persoas? Creo, non era o cociñeiro, unha destas tres persoas, o carniceiro, algo así. Este igual. Sí. Este é o cociñeiro, busca algo así como cociñeiro ou algo así. Hai dous, Carnicero. será. No, é o carnicero, O sea, o que está matando a vaca, literalmente. O sea, é o señor que se ocupa deso. Sí, e logo estes dous son os que están co outro. Están este, que é este. Logo este, Eu que penso é que son os este. alférez. E este. Di aquí faron que se vai ben o stream. A mí vaime ben. A mí non me vai a tiróns, non sei se será cosa túa Farun, senón refresca. Eu estou vendo aquí nunha tablet que teño ao lado e parece que, claro, non o podo escoitar, pero de son parece que vai ben. Claro, estes tres, este trío Igual son calavera, eu, non que sei, es tío. Discord. Como? Este trío calavera que están aquí, Que igual son tampouco, eu que a mí fresco. tampouco... Di, Miguel, di. No, digo que tampouco ten sentido que sexan alféreces, porque falta un. Sí, non, pero... non falta un, non hai 4, que pon descoñecido alférez. Son 3 nada máis. Son 4... Ah, non, vale, igual Son da opción tres. de descoñecido para que, por se non sabes Por cal é si- cada Sí, quen, non? exacto. Sabes que son alférez, pero non sabes cal. De feito, podes facer eso. Podes poñelos, marcalos como como alférez a todos, sen saber... Claro. Pero sen... Vale. Exacto. Este alférez De feito, algún dos alférez é dos máis chungos,
creo recordar. Hai un dos Alférez que é moi chungo. Pois mellor así. Sí. Perfecto, entón xa está, non? Sí. Vale. E outro é o Carniceiro, exacto. Non, Recordo como morreu este polo. cocho, sei. Pero sí, pero xa, que xa non sei por onde máis tirar por aquí, Porque mira, Cal te o que estabas mirando antes, cal te Este faltaba de de frío cortante? frío cortante creo que teño todos. A ver, Estes son Tengo poucos, que é o de seguro. Solomon Sí. Sillet, outro indio, e a vaca. E xa está. Pois xa vale, está. pois nada, volve ao presente, busca outro fío do que tirar para outro dos capítulos. Non sei, os que estades por aquí, se non vos vai ben, comentade, buscamos a Sí, maneira porfa, de efectivamente. solucionalo, se é cousa nosa. Claro, teño aquí, por exemplo, Pode ser aberto na eu tablet que un, cando pero- falas veces cortas. Darío, ti tes a maxia esa do teu micrófono que nos falas dende a Sputnik, que non sei por qué, pero... Quen deis, Darío, que fala cortase, ti ou eu? Que No, digo Darío, que Darío. eu, o sea, eu ás veces cortaseme a wifi porque vai como puto cu, entón Bueno. igual é Vale. por min, Eu que igual podo- cortaseme a min e non me decato. Claro, a ver, é que eu non podo mirar... No, pero O saíches son. para o presente, no. Sae para o presente, tío, sae pola porta. Sí. Xa estou no presente, Xa saí. Ah, Estou no vale, presente. É que o presente tamén van sucedendo os seus cadáveres, entón. Podo entrar Sí, en Claro, este. van aparecendo todos, non? Entro neste a mirar. Neste entraches? No. Ah, sí, é frío cortante tamén. Sí, é frío cortante. Nada, vai a outra zona do barco, tío. Sí, porque aquí estou facendo sempre o mesmo. O que pasa é que non sei a que zona do barco ir. Non podes baixar a cara abaixo de todo, ainda non se che di desbloquea. Faron. Que pasou, Faro? Nah, o Farón está aí loitando contra o seu hardware. Non podes ir para a parte de abaixo do barco, ainda. Igual por A través das xaneliñas ás veces vense cousas Vin a Sí. vaca a través deste. importantes. No piso de abaixo, creo que é o da que só podes ver unha cousa a través da xaneliña. Hai que baixar Está máis ainda. todo. está a carpintería. Estabas na carpintería. Ajá. Sí, é verdad. Esa porta, Esta porta da dereita. A ver. Aquí xa entrei tamén, creo, Sí. Esta armería. Ei, café, non ou que? Sí, café que explota, chaval. a Non cafetería. bebas, Non bebas. O Starbucks do barco. Claro, sí. Café explosivo. Starbucks do barco. O importante é que Pues, me digades se oe ben, porque estou estrenando o micro. E parece ser que se oe ben, pero eu que sei. Podes descubrir a voz de veludo de Low, o noso pucho boedo do mesoiro. Estou aquí abrindo portas, estou pasando moi ben Sí, abrindo esta portas. xa estivemos agora. Esta vez tireches. Non podes baixar, busca unhas escaleras cara abaixo. Xa é que é o que estou intentando, pero... Dalle que Deberían arriba estar que abaixo. abertas non Debería estar están. detrás Está desto. isto aberto, Claro. tío. sí. Está pechado isto. Como se salta? Non, temos que entrar a partir dun recordo. Sí, tens que acceder por algún recordo. Isto do Starbucks outra vez? Sí. O Starbucks, sí. Sube a... Igual é o momento da... Eu non recordo a orde na que descubrías os capítulos. Igual é o momento do todo o que pasa na borda, tío. Eu penso que agora Igual non acabei ese. porque cando vimos que marchaban nun barco, aí explorámoslo todo. Claro, é o que Claro, lle igual dicía. non acabei. Aí igual podes ir descubrindo os de fora do barco. Podes Sí, mirar pola xanela e mirar cousas fora, xa, dende abaixo cara arriba. Sabes o que te quero dicir? Sí. De feito, estou lembrando un que case seguro que non o descubriche. Sube o primeiro piso do barco e vai ata unha das esquinas, ata a esquina de dianteira. Vale, vou. A coberta, dis, non? Espera, aí hai un brillo, vistes? A través Onde? desta porta, a que está aberta. Atrás. Esta. A contraria. O lado contrario, digo. Por aí, ese... Aquí, Ese esas brillo de moscas. Esas moscas. Claro, Esas moscas. aí hai adiante. algo, sí. Aquí hai isto é unha perna, non? Con oso. Sí. É Joder. un oso. Si ves, era o que É dicía unha pata de pau, podían é ser- unha pata de pau, de feito. Amigo. Ojo Venga, con seguimos. Moody. Ves, este é o do bote. Sí, este é o do bote. Ese é chinés. Sí. Sí, eso era chinés. Bueno, Taiwan. No, o idioma sí que é o mesmo. Bueno. Vale, este xa sabes como morreu, podes... Sí. Pasa que creo que dentro do seu propio recordo non podes. Tens que facelo despois. Non, apaga, por favor.
Non, a pava. Aí está. Si esa é a princesa. A ver, quen ten nombre aquí de... sí... Sí, a princesa taiwanesa, efectivamente. de Formosa, non? Eso hai unha muller, así que... Sí, esa é fácil. Efectivamente. Ali. Vale, ben. Ui, que cantidad de xente hai. Bueno, este xa puxen Non to como lees, morreu. non to lees. Non puxen como morreu Focus, ainda. focus. Este nada, non se sabe aínda. Este tampouco. Un segundo, veño para. O polo, nada. E estes que están facendo aquí? Eses son de Formosa tamén. Están escapando. Están baixando un Ah, barco. no. Un bote, vai. Están como botando, sí, para fora. Pensarán que están traendo desgrazas ao barco. Vai por aí. Vale. Efeito de xustiza marina. Quererán, sí, librarse deles ou algo. Este aquí tirado. Este non está morto, non? Ah, Sí. mira aí. Péchaseme xa o recordo. Por que se me abre así? Ah. Asesinato. Este morreu dun disparo. Sí. Así. Efectuado por non sei quen. Penso que non o podo saber ainda. Vale. Isto que era? Non o teño moi claro. Ah, vale, está. Hai que seguir o chisme, non? Xa non podo... Sí. Sí, sí, sí. Vale, imos para arriba. Por aquí. Cantas voltas me dá? Joder, literalmente, a ver, que pasa? Sí, sí. Ah, xa lembro que é este. Que carallo? Este é bastante complicado. De onde ven isto? Aí vamos. Teño aquí a Uguiña. Hok Seng Lao, you have been found guilty by self-confession of the murder of Nunzio Pasquale. As captain of this ship, and by the authority of the East India Company, and thus the Crown of England, I sentence you to death by firing line. Mr. Wolf, when you are ready. Vale, aquí temos bastantes nomes, eh? Sí, logo teño que repasar o diálogo. Vale. Moi ben. Isto está bastante guai porque tens que facer aí un pouco de cálculo de trayectorias Sí, para ¿no? ver Para ver quen é quen que lle dá. mata. O que lle dá é este que ven de aquí, deste. Este o que o mata. Temos nome deste? Non. Bueno, o maestro armeiro será o que di fogo. Así que será este o Mr. Wolf. Non, este é o capitán. Que é o que lle sentencia. Este Mr. Wolf. Ten que ser, non? Porque é o que dá o maestro armeiro. Parece, pero non sei. É o que di falla. De feito, a ver, están... Coño, aí. Está o maestro armeiro e logo os outros son... O axudante do armeiro, que debería ser o outro, non? A ver, espera, perdíme. Aquí. Un pouco liosa a lista. Horus Viater. E logo os... Sí, porque os que disparan e tal que son mariñeiros, sen máis. Creo que non, pero Gavieiro. non cho sei dicir.
Gavieiros son os que levan as velas e todo. Non, mariñeiros en máis non debe ser. Porque aparte levan roupa distinta, non? Deben ser os oficiais, supoño. A ver, vale. Ten que Sí, estar aquí penso a... que son os oficiais. Este. Ese debe ser... Igual podemos identificalo porque está co carniceiro, debe dedicarse a algo semellante. Non hai un oficio semellante... Cociñeiro hai. Bueno, sí, no? Podría ser. Ten un garfo aí na man. Sí, pois... Ten toda a pinta. Imos a poñer. Ui, que me perdo, joder. Cociñeiro. Veña. E logo aquí está... Vale. Este tío. Non te peches aínda, joder. No. Perdei moito ou que? Si debe ter un tempo máximo. Pero nada, volvemos e miramos a conversa outra vez. Ese Perdón, morreu de xa enfermo. estou. Sí, morreu. Xa volvín. Estamos co Sen fusilamento. Ah, co fusilamiento. Buah, encántame esta parte, tío. Sí, sí. Esta parte está moi guapa. Sen Lau. A ver se o sacase el sen dicirlle sin Sí, dicirmoslle apunta en fuego. nada. Vale. Volvo. A ver se o sacase el sen dicirlle... Xa lle dixen boa parte. Non te puideches. Non pode. Esta parte está moi guapa, Sí, a verdade que está. Disparu, sí, despois de todas estas- morreu de enfermo, seguro. Despois de seguir todas estas luces, xa volvo e poño aí quen é quen. Claro, a idea é un pouco esa, non? É facer a escena seguinte enteira, despois ir volvendo cara atrás e Facer o capítulo. resolvendo. Sí, facer o capítulo, ver, o sea, entender un pouco a narrativa do capítulo e despois volver a ir resolvendo. O que estábamos facendo antes en Frío Cortante, en realidade. Sí. Porque iso, estamos facendo unha versión un poquiño máis conversacional do xogo, porque senón estamos aquí... En realidade, o xogo ten moitos momentos de estar mirando o caderno e ti pensando Claro. durante 10 minutos. O sea, que tampouco é moi... Xa vos digo que eu tiña aí o folio diante para ir apuntando. Eu teño, estou aquí apuntando os alférez da vaca ou apuntando cousas. Vale, está o señor Nichols. Que aparte, está ben estar no directo coa libreta porque me vou apuntando cousas. Eu xa me apuntei o Disrung, outro día apunteime o de Beneath the Steel Sky de Darío. Sí, eu apunteime todo. Aí hai un que é un músico. Que é o que está morrendo, non? Este é o que está morrendo apuñalado. Eu recordo del. Sí, ten que ser. Sí, porque normalmente o recordo, sabes, a primeira escena é xusto da persoa que está morrendo. É este. Sí, que antes dixeron que matara a Nuncio Claro. Pascua. Sí, que era o chino, Non- pero que o están... sí. Que o está... O acusando. que fusilaron é o asesino, en teoría. Claro, en teoría. De... Iso é. Que sabes que é un Este oficial é o pola... Este é o Nichols que o diálogo es... Espera. A movida é que aquí hai como en plan Hamlet, un misterio, o sea, unha obra de teatro dentro da... Hostia, falta Xa. aquí. Aquí está. Claro, Hoxen Lao non fixo nada malo. El Lim. Vale. Só que aquí descubres que non é el quen o matou. Claro. En realidade quen o matou foi un dos oficiais. Tío, pero por que non... Pero iso como sabes? Non me Porque deixa estás ver. Hablo porque o lembro. Hasta que acabe esta lembranza non vai sair Ah, no vale, diario. por como vai vestido. Claro, vale, sí, sí. Claro, sabes que foi un dos oficiais por como vai vestido. E este tipo... Este tipo é o que estaban... Agardan o cofre. Este tío é o que estaban fusilando. Este. Eu creo que sí, non é? Se non está morto, ten que ser ese, sí. Formosa. Hostia, ¿dónde están? Aquí. Hoxenlau será, sí. Este é o que estaban fusilando. Creo recordarse. Buah, non me lembro, claro. Espera, que ainda podo dicir algo máis, non? Efectuado por un pavo descoñecido. Non, xa, non temos- pero non sabes aínda, tens que volver para Un atrás, mariñeiro descoñecido, supoño.
Pero eu penso que non é mariñeiro, que é superior, porque vai vestido distinto dos mariñeiros. Sí. Vale, De vale, feito, é oficial, O sitio no que está, exacto. Estes. De feito, sabes Estes son quen é o... Sí, pero non temos o nome. Feito o Hoxenglau, non? Sí. Sí. Pasa que ti, claro, como aí aparece encapuchado, identifícalo pola foto de Formosa. Este é o Wolf, Christian Wolf. Sí, mira, de aquí que Farun que xoga tamén con Bryce Camposino se hago rigosa o The Witness con libreta tamén, sí. Con bo criterio, porque o The Witness tamén debe ser para comer a cabeza, Sí. E foi este o que o matou, foi este. Pasa que non sei quen é. No, este sabes que morre na... É dos que mata o capitán no último capítulo. Claro. Xa, pero que foi o que matou a este Hoxenglau. Ah, ti, recórdalo. Porque mirache xa antes o Foi o que lle deu o tiro. O único tiro que vale. acertou. Joder, eso é unha pasada, tío. Eso cando o descubres mola moitísimo, Aquí está, a ver. Señor Nichols. Ves, señor, chamalle polo nome, tamén é fácil. É señor. Sí. Señore. Señor Nichols. Tienche que deixar oír o audio, porque os acentos deben ser bastante relevantes tamén. Darío, non sei se estás falando, pero estás muteado, Supoño que non estarás. Espero que non esteas falando pensando que te oímos. Nah, seguro que se muteou el mesmo, Sí, Darío supoño. é un mestre do stream. E isto que? Ese é o diamante polo que o mata, vaya. Descubren que transportan un tesouro, Non podo interactuar, vaya. pero non é un diamante, Vale, sí, estaba procesando esa información metafóricamente. Non podo interactuar con isto. Non podes facer nada. Pero con isto. Igual é o que matou a todo o mundo. Ten toda a pinta. Eu primeiro tamén bueno, despois pero recordaba un pouco o puntiño maletín dourado de Pulp Fiction. Podo sair xa deste recordo, non? Xa non hai moito máis aquí. Sí, literalmente sabes as tres persoas como morrero e quen son. Sí. Chen. Vale, Chin, ben. chin, chin, Estou máis contento que outro día. Que outro día non me estaba enterando de nada, chaval. Xa, pero outro día tivemos máis charleta. Hoxe non estamos sacando aí temas, tío. Home, outro día abandonámolo un pouco. Sí. Deixámonos coa sorte. Todo chega, Todo chega. Bueno, este non encontrou Iso- un sino descoñecido. Iso cando leemos apuñalado. chupitos en riba xa. A ver, Darío, vai sacando películas de Nicolas Cage, ¡Bum! Home, hoxe temos que falar da de National Treasure, non? En plan, roubar cousas do Congreso. Mira, os indios tamén, os indios tamén. para este stream. Había un Photoshop, non sei se o viches, do asalto ao Capitolio, saía de fondo Nicolas Cage roubando aí. Dios. Roubando a declaración de independencia. Non o viches. Vino. Era buenísimo. Está moi ben. Se os sinos que eu identifico non son correctos, non pasa isto que está pasando, non? Efectivamente. Diríame que non son correctos ou non me diría nada. Claro, sí. De feito, ahora que digo efectivamente, volvín a escoitar o strip do outro día, estou todo o tempo dicindo efectivamente, parezco como un un presentador de concurso de televisión ou algo así. Efectivamente. De saber e ganar. A ver, fago? Manolo. Que fago en Calentro? Non sei que. Como se chamaba a voz en off de Saber y Ganar? Julio Maldonado. Juanjo. Cardenal. No, Julio Maldonado de Maldini, joder. Julio Maldonado. Isto non é, teño que ser. Este xa o biches, este xa o biches. Juanjo Cardenal. Juanjo. Que tamén menuda voz, outro pucho boedo da vida, Sí, totalmente. Sí. Eu de voces A la décima e última pregunta. A voz en off de O'Brien, de Juanjo Cardenal. Lo siento, Miguel, ese no es su destino. No es correcto. No es correcto. Sigue rodicio por asignación. Es correcto. Por alusiones. Isto nada, pero isto tamén xa o vin. Sí. Terei que seguir baixando. ¿No? Porque, bueno... Pero faltaban bastantes escenarios, porque mira, non me lembraba do... Este era o de asesinato, penso. Asesinato xa está todo. Sí, asesinato é moi curto. Sí. Son como 4, sí. Pois ahora Hombre, depende de como asesines, non rodicio. A ver. Volvemos a sacar o Código Penal outra vez.
No, dixeches que o asesinato era moi curto. Digo que depende de que uses para asesinar. De feito, o asesinato por definición baixar, é longo, non? Porque require planeamiento. Claro, efectivamente. Sí, mete aí o dolo. Non podo baixar, eu penso que non é por aquí. Ensañamiento. Estou 13 aquí no Starbucks. Joder, Non é. a ver, cales son os artículos? Eran os 137 seguintes do código penal. Sí, 139 e 139 asesinato, 140 super 139, asesinato. sí, porque 138 é homicidio, non? Estou dando voltas. 137 é homicidio, 138 é as... Sí, seguro? Sí. Seguro? Bueno, a ver, joder, ahora non me quero morder a mao, pero... Xogaríaste a vida nesa afirmación? Baixarei por outra Xogaría escalera. a vida. Baixarei por outra escalera. 140 é super asesinato, estou seguro. Porque isto disto. tamén Sí, eso estaba... pode ser. Buah, tío, dame unha sensación de que estou dando voltas en círculos que non podo con ela. Por certo, morte. Eso. Ah, non hai unha Santa Mira, Bárbara aí, ou algo. aquí hai un, aquí hai un, Sí, Sí, aquí hai hai un. osos aí. Vale. Esta é bastante longa. Ai, que medo. Esta é Non hai bastante longa. non hai unha Santa Bárbara ou algo no barco. Pois creo que non, ou si. Lembras ti se había unha Santa Bárbara, Pablo? A verdade é que non sei que é unha Santa Está Bárbara. morrendo este. É onde se gardan os explosivos, é onde se gardan os Sí. explosivos. O Starbucks. O mítico que cando... Sí, o Starbucks igual era. Starbucks, sí. Pero eran máis Non ben me probo, fusiles, verdade. non? Que Se hai, non ten un papel aí tampouco importante. Este non sae. Sí, é guai, este é guai tamén. Fotógrafo, artista. Ten que ser, Eco. ¿no? Ademais coinciden as iniciais. Sí. Claro. Está guai. Sei que este detalliño tamén é divertido, tío. Bueno, sabes como morreu. Pasa que tens que entrar despois. Sí. Vale, pois xa está, ¿no? Sae. Ah, mira, está este aquí. Era este. Este... Ah, É este. este quen é, tío? Un home descoñecido que atopou un sino descoñecido. Pero está pelando aí, será un axudante de cociñeiro ou algo. Pero xa o biches morrer este, Pode ser tío. un mariñeiro sen máis. Este era fácil, Este era bastante fácil, creo recordar. Non sei. Pero igual palman esta... igual palman esta... Neste capítulo, vaya. Ten pinta de que está para palmar. Sí. está aí posando para botando na área palmar. pequena. Van lle dar o pase da morte. Ese sí que están tomando chupitos, Este está que ser. Falasesme en serio polo WhatsApp, Darío. O sea, eres un desgraciado. Este ten que ser Sí, a ver, é que teño aquí diante. un gavieiro descoñecido, porque son os chineses. No, non é chinés, Ah, non. No, Pois este non sí. é. Este sí. De feito, os gavieiros, era o que che comentaba outro día, son os que aparecen no fondo da foto porque son os que se dedican a moverse entre as velas. Pero se saen aquí Pero diante de este todo. é de Formosa, non chinés, non? Non, porque a realeza de Formosa é esta, non? Son Pero os se te das catro. conta abaixo, a realeza de Formosa está mirando a... Son os mesmos tíos, creo, non é? Son estes 4. Claro, pero só podes identificar o que está de cara. Os outros están de espaldas, pero se te fixas son as mesmas persoas. Ah, non, porque falta un que é o que está morto, claro, pois non, Claro. non é... Sí. Sí, pues, Ah, sí, porque aquí están agarrando a tía que está aí. moi- Claro, e o tipo... Ah, boa, o tipo da camiseta de rayas, tío. Sí, moi mítico, pero Moi ese tarda mítico. un montón en sacarlo. Sí. Buah, e como esta cabeza bastante, Sí. Sí. Gaveiros son estes, entón. Vale. Sí. Bueno, pois xa veremos. Estes son oficiais, sí. De feito, ese xa tiñas identificado, non? Non. Ah, non, bichelo morrer. Sabes que é un oficial? Claro. E todos estes son Sí, pero- oficiais? O timonero, o sobrecargo, o cociñeiro, o carnicero no, son no. oficiais? Non. Non sei. Só que non hai como outro... Non hai unha clasificación intermedia entre oficiais e a xente de abaixo. Sabes? Xa. Bueno, pois nada, aquí non teño máis que facer, penso. Biches morrer a ese, non lle puxeches a causa de morte, claro, Porque non pude. porque non podes. Sí, eu tamén recordo esa pequena dinámica un pouco frustrante, que conste. Bueno, pero xusto agora xa poderei, non? Sí, agora xa podes. Literalmente aquí. Agora creo que xa podes. Aplastado, non? Bestia. Ala.
Aplastado por unha horrible bestia. Horrible bestia. Vale. O sea, se non escoitais a Darío, e isto é totalmente serio, escribiume por WhatsApp para decir que vai uns minutos a xogar o Cyberpunk. O sea, non ten... É un puto desgraciado. Por lo menos este xogo está rematado. Ben visto. No shame. Bueno. Que, fiando un pouco con iso, outras cousas que comentaba o tipo na entrevista ao Lucas Pope que me gustou, porque tamén enlazaba un pouco co que falábamos estes días, que falábamos tantísimo do Cyberpunk, era o rollo este de... resaltaba moito todo o tempo que dicía, unha das cousas boas de facer un xogo ti só é que non te obsesionas con facer o xogo perfecto. Te asumes que vai a ter eivas e que vai ser un pouco limitado en moitas cousas, pero tamén eso che dá como moita liberdade de non obsesionarte, sabes? Claro. Bueno, habería que velo tamén, porque os casos de desenvolvedores sós que Danés. pasan mil anos porque non Sí. dan... O Stardew Valley moi famoso que pasou 10 anos para sacar o xogo. Sí, o Fez que deseñara todo 3 veces tamén. Sí, pero o que sí que nunca pasa é como que... Bueno, sí, no fondo o que titis tamén son como casos de gigantismos o que nunha sola persoa, no fondo tamén, sí. O que non sei se escoitastes algo, pero non se sabe nada de en que está a traballar Lucas Pope agora. Nin non? idea. Pero xa van 2 anos este xogo, seguro que está metido. Igual está facendo Papers, Please 2. Home, Darío. Please nun barco. Papers, Please, Cyberpunk. Estou aquí Paper Please acechando. 2077. Dinamarca. Estás buscando danés? Claro. Non sei, que estábamos falando de outra cousa e a verdade que é moi difícil de atender. Aí está. En que sería isto? Eu cheguei e estaba falando de gigantismo, non sei por qué. Porque estou vendo Attack on Titan tamén. Ah, moi bo, por certo. Eu estou Bueno, vendo, porque non podo non sair de sei se momento, sabiches, porque me quedan Ricio, cosas por explorar. Full Metal Alchemist, non sei se sabiches. Sí, hai que ver a de Brotherhood, que é a A de boa. Brotherhood, non? Sí. Este É tío- que estou vendo, sí, esa Sí, de a Bruno. outra é café para moi cafeteros, a verdade. Este tío é negro. Que é peor directamente, o sea, non é só que sexa máis... É que é Non é peor. que sexa, é distinta, non é como que se inventan a historia a partir do capítulo non sei que, creo Sí, que. non estaba indo ao final no manga, se non entendo Porque mal. adiantaronse, non? Sí. Sí. A mí non me Bueno, parece como- que era malo o final de todo, dentro do que cabe, cousas peores Sí? hai. Mentre Mira, non me, eu- mentre non Rapaces, me spoileis, Este home é negro. todo... A ver, o malo para mí da primeira é que é moi longa, son moitísimos capítulos. Brotherhood ten moito mellor ritmo e vela Sí. moito máis É que rápido. non ten nada de sensación de que o que máis agobia sempre vendo os putos animes, a sensación de mima, Sí, Estou me facendo bello vendo isto. mima, os flashbacks eternos de unha cousa que pasou hai 5 minutos, tío. sí. Bueno, a mí Mima. pasoume iso con Death Note ao principio, que eu pensaba que era super longa, e logo vin que eran só 37 episodios, e bajo 37 de 20 minutos, vense nunha semana mínimo, nunha semana. E biches e xa biches o episodio do trauma traumita, De de Full Alchemist. Metal, de Full No, Metal. é que eu xa vin a primeira temporada. Ou seja, agora estou na segunda. Ou seja, no primeiro episodio da segunda. Pero non biches o episodio do can e a nena. Parece que vai mellor no Firefox. Ah, Vale. mima, Sí, A xa che digo que eu miña aquí moza- non estou... A ver, eu estou vendo na app de Twitch, claro, na tablet, pero bueno. Onde mellor che vai, Sí, claro. non sei eu que estou decir. no vendo por Microsoft Edge e funciona bastante ben, Farum. A ver, Miña moza, agora miña que moza teño a chorou vosa con ese atención, episodio. este home é negro ou non é negro? É bastante traumático. Ese home é negro, Miguel, podes dicilo sen sentirte mal. De color. Pois xa está. De, Xa sei como quen é. mítico. Este. Amadou. Sí que, Joder. o sea, Podían ser máis, podían curres un nome mellor. un pouco odioso, pero sí que é literalmente o único negro do barco. Claro. É que xa E por fichei iso. tanto, o primeiro en morrer, non de todas as veces. Podemos facernos Mas aquí ainda non morreu, Gamergate. Ainda non morreu. Mira a fatalidade. No, pero que pouco Pa. realista, non había negros. Fixen todo de fatalidade. Creo que sí. Non, Ah, no. falta unha página. A ver. 8, No, sí, xa o solucionaches todo. Abrir unha página esa que faltaba.
Era de... O que lle faltaban eran as desaparicións do final. Pero... por certo- Mira, parte 1, parte 2, parte 3 e a parte 4 supoño que será esta. Porque despois xa saltaba a quinta, non? Sí. Sí, pues sí. Por certo, Ricio, tens que ver o anime de Psycho Pass. Non sei se Vale, pois xa se está. viches ti, Pablo, ese anime, pero moi top, Que dos máis mellores, podo- dos mellores que vi. Que máis podo mirar eu aquí? Podería Eu ir a limito os baixar- meus animes a un o ano para non volverme otaku. Xa. Podería ir baixar. Pois Pero é iso unha como boa- a é ducha unha xa non boa- eres. Bueno, E non Eu podo a verdade baixar, que non tío. vexo moito porque sempre hai tanto que é moi difícil escoller aí o Sí. Xa. grau onde falla. Non A podo, ver, non eu estes que vin, o de Psycho Pass pareceume brutal, en plan que podría ser perfectamente unha serie de carne e oso, que xa che digo eu que podría ser igual de bo, o sea, que pareceme, sobre todo a primeira temporada, pareceme brutal. O sea, é un anime destes de así un pouco como un tema policial e tal, pero mezclado un pouco así con ciencia ficción e filosofía, a mí pareceme bastante bo. Recordoume Pues a... non me sona nada, pues mira, apunto, non ten mala pinta. A nivel de Death Note, en canto a calidade do anime, o sea, Eu que vin, anime que vin o ano pasado sí que me gustou tamén, que creo que sacaron agora a segunda tempada, que ou van a algo. sacar. Mira, estou Mira, estaba aí aquí. tes este cadáver é chunguísimo, tío. É un só. cal Este- veches, Ruiz? Creo, como se chamaba? Doctor Stone, o do tipo este que viaxa Ah, como a un futuro onde non Soa hai moi ben, tecnoloxía. soa moi ben, ese teño en pendente seu. É bastante divertido, ademais para en plan como de método científico e tal, é bastante. Sí, que o está tipo bastante ten bien. o pelo verde, non? Sí, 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 que... na mellor tradición de anime. Eu estou a ver de Tatami Galaxy, coñecedela. Cal? Cal? Perdón? Tatami Galaxy. Tatami Ni Galaxy. É do que fixo, bueno, así a nivel comercial o máis coñecido é a de Devilman, a Devilman My Cry, non? Devilman Cry Baby. Sí. E tamén fixo unha peli hai pouco que Non tivo entendo moi o que pasou boa aquí. recepción, que é Night is Short, Walk on Girl, que é esas que Carallo, isto, recomendo tío. moitísimo. Que carallo é bicho. isto? Que a morte isto? Amigo. Xa chegamos aquí. Xa chegamos a esta parte, Sí, esta que parte é horrible. cando O saia- sea, cando este tío é dificilísimo. Este cadáver foi o Obscenidade. último que resolví. Cando salte- Este foi o último cadáver que Cando resolví. salte un diálogo, deixademe o hilo. Logo seguides, pero deixademe ir o diálogo. Non podo- Comenta Farun que isto é como ver un videoxogo cun podcast por riba. Tal cual, Sí, tal cual. sí. Que idea. Farun descubriu o formato. Rápido, Ah, descubrironnos bota de áncoras. Cifrado. Admin Que non reveal, admin Que reveal. hai un alien no barco tamén ou que? Joder, macho. Sí, É aquí cando... Spiderman, non? Spider-Man. Sí, sí, aquí hai de Spider-Man todo, ou Spider-Man? Ainda faltan cousas por chegar. Sí, Porque aí ainda queda- falta o máis tolo, sí. O máis Queda tolo... como curiosidade, non? Por aí. Sí. Soldados de la mar. Por certo, Reicio, eu, para que o saibas, estou vendo Battlestar Galacticos, o sea que xa nivel polla vieja máximo xa. Eu vino, pero moi má, tamén me custou A acabalo. min- Admito que me custou miniserie. un montón acabalo, tío. Hombre, Battlestar. episodios dunha hora e media, a miniserie dá unha pereza da hostia. Mira, ves, o Lazareto tamén é outra parte do barco que eu non coñecía, tío. Xa. Hai un lazareto no barco. Sí, é unha parte do barco. Lazareto de Tormes, oh. Por favor. un minutiño, un De minutiño silencio. o rincón de pensar, Muteado, Un minuto Darío. de silencio. Multa, multa. Este é o de antes. Este xa sei quen é. Sí. Pero que Este carallo xa o é? identificache, sí. Sí, este é o carniceiro ou cociñeiro, un deses. Home, pois non coñeces podcast, Farum. O sea que E isto que pasa fun- cando hai dous mortos na mesma escena, basicamente. Que podcast, tú? Di aquí Farum, deberías escoitar o capítulo do programa de Ortega onde fala dos podcast de series, obra mestra, a ver se o topo. A verdade que Ortega ten un podcast moi bons, Cumbias mellores aínda. Vai, e Gasset flipade xa. Fai bastante boa roupa tamén. Bueno, el non a fai. Bueno, A ver. en algún momento fixo. Sí, isto sí. Vense diálogo. A ver. Dios, ese leísmo. No, Xa, a no, verdade que... Mara meva. no. A Un ver, madrileño que fixo traducción. A ver, mejor. buscando nacionalidad madrileño. isto que é unha especie de Un caranguexo xornalista enorme. madrileño. Isto é unha especie de caranguexo enorme. Sí, o sea, Sí. sí. Concretamente é a montura. Hmm.
A montura. Baixan montados nesa movida. Sí. Como que baixan montados neste. E se te fixas, Como? van... Sí, a xente que lanza os pinchos. Darío está Non descubrindo pode. agora, aparte de ciencia ficción. Como que a xente que lanza os Costume- pinchos? Que dis? costume Que ser a moi xente que... honesto. Eu tampouco me entero de nada aquí. Ahora está limpando desfeita do que Sí. pasou antes. Claro, O pero sea, antes... había un tipo en riba do cangreso, dis. Sí. Hostia. Bueno, a ver, este Aqua- Joder, entón, Este. eu recórdome que cando comezamos o stream deste xogo, eu dixen que había un Aquaman, pois non ia tan desencaminado. Este é o médico, supoño, entón, claro. Sí, este é o médico. Aquí tes outra pista de que é o médico. Claro. E ahora este xa sabes como morreu, porque deste tampouco tes que adiviñar o asesino. Hostia, que é Atlántida isto. Le ten, como Pois vai? era... No, este non é o que morreu, Este estaba axudando a outro tipo. No, ese é o que No, morreu. es- Este é o que Ah, sí. morreu. Roicio, Sí, igual está morto. morreu de Mira, igual morreu de Emilio morreu de Farrell. laísmo, igual. Morreu... Ah, sí, é certo. Buah, De perdón, leísmo. perdón. Tes razón, Lou, tes razón. Sí. Morreu de leísmo. Matou La un pega. filólogo. O Triángulo das Bermudas. Aquí, o Triángulo das Canarias. Sí, están polas Canarias neste momento. O Triángulo Bueno, das Canarias. das Son os- illas son os guanches. Son os Macaronesia, guanches, non? atacaron os guanches. Pero Sería a Macaronesia e as Illas Canarias é máis Madeira, creo. Claro, pero non está entre Madeira e as Illas Canarias o barco. Pois por aí, sí. Agora che digo. Ah, pois na Macaronesia. Bueno, xa, non? Sí, home, sí. Mira como cancelo. Chachan. Técnica por chachan. Hackea o xogo, de repente acaba directamente. Aparece o creador e dicho unhas Silencio, palabras. non se pode. Silencio. Un discurso de Nadal. Xa está, xa podes. Transición modélica. Boa, Lume é un Cristo para É un identificar. Cristo, sí, é un Cristo. Este xa o identificaras antes, É efectivamente, verdade, é un dos alférez. O alférez que lle chaman Charles. E aquí Este é o outro que sabes alférez. como morre aquí. Sí. Queimado, básicamente. Este é outro alférez. Alférez provisional. E aquí, estes onde apuntan estes. Non o ves, está fora de... O sea, hai outra amenaza, evidentemente, aí. O tipo das rayiñas, tío, acórdate dese tío, de Outro verdade, Atlante. trauma. Este é o Wolf. Ah, non é. Ah, no. Este creo que tamén me custara moitísimo. O do sombreiro? Sí. Este, mira, ves, é o carniceiro. Que Sí, aí podes, morreu- aquí xa podes poñer como morreu, sí. Empalado, non? Sí, Ou non? Hai empalado? hai algo así como... Non... Pinchos. Garras, eu creo que lle puxera garras. No, garras no, tío. Pinchos, non? Serán pinchos. Pinchos, sí. É que hai un tema aquí complicado porque ás veces, o sea, esta xente, os invasores, matan ás veces con lanzas e outras con pinchos e non é moi claro como están a matar en cada Este foi o de antes. Este é o de Sí, antes. Que se este é o de arrastrou, antes. Pero ves, aquí descubres como... Aquí a movida é... Velo, morre aquí e vai todo... Morrendo. Todo... Sí, Todo o corredor por fora morrendo, o sea, desangrándose. claro, vale. Pero xa está. Este foi o último Pero- que fixeches. É o que di Pablo, É o que di Pablo que hai que ter cuidado que ás veces en diferenciar entre lanzas e pinchos, porque é un rollo... Sí, non, Eu que- neste caso non admite Sí. colisión. É o que comentábamos outro día do tema da traslación do xogo, de que é difícil... Pero pinchos deben Eh, ser sempre dunha besta, porque xa di, os pinchos dunha horrible bestia, entón ten que ser sempre os dos bichos. Sí. Sí, pero difícil diferencialos visualmente tamén. Sí, porque ás veces o que o mata é o tipo que vai encima e lanzoulle unha lanza, sabes? Vale. Morreu a causa de quemaduras. Ala. Ala, acertaches 3, non é? Vamos! Buah, estou pasando o xogo, vamos. Eu só, sen ningún tipo de axuda de ninguén. Me van a ascender por fin en la compañía de peritos. Perito. Peret. Vale, perfecto. Muy ben. Pero mira todos os que te faltan, Sí. Non me Que fago falta o Cristo. Non me fago ilusións. Vale. Este capítulo é bastante longo tamén. Eu creo que o máis longo, onde máis persoas hai tamén.
Sí. Isto que pasa da luceciña esta é sempre que hai dous mortos na mesma escena. Por lo que vexo. A luceciño que che vai guiando é dentro do capítulo, vai por orde. Obrigache a miralo por orde. Que tamén está feito, eu creo que isto está feito seguro, para que non te volvas toda rumba. Claro, sí. Ainda así é un pouco caótico o sistema de navegación, pero... Sí, un pouquiño. En xeral, a maneira de guiarte polos capítulos, pero tamén entendo que é difícil, porque se non o fas así tamén sería un pouco demasiado guiado, sabes? Hai un límite difícil entre guiarte demasiado e que sexa imposible de navegar. Xa. Eu insisto que xa vos lo dixen onte, o sea, onte, outro día, que tedes que probar o Paradise Killer, porque tamén é un achegamento a este tipo de formato de detectives moi ben feito. Que carallo, macho, mira, é a morte, tío. É a morte montada nun centolo. A ver, é que a morte se non vai montar nunha centola, a verdade moi... Isto que decepción de morte, Isto que sinceramente. É moi Terry, Decolado tamén, moi Terry Pratchett, non? O concepto. Morte nunha centola, sí. Este xa o tes localizado, este tamén. Sí, sei como morrer, Este é o non Ito sei, Pablo. non sei quen son. Este é un dos alférez, sí. A vaca. Estes, os alférez viven... Están todo o tempo onda vaca, sí. Viven da vaca, os alférez. É un ídolo, realmente. Mira, que é isto, tío? Que chunga esta imaxe, tío. Ah, a verdade, aquí podía subir o piso de arriba. Son os xinetes del trópico. Un pouco grupo, mellor invasión en barco. Ves, Abordar. ves, ese pincho non é un pincho, é unha lanza, ves? Sí. Hai que ter cuidado con eso. Prácticamente moi semellante. Sí. Hostia, vale. E é para volverse bastante... Podes te volver loco aí, Se te O empita sea, porque todo. desto... Vos que nunca xogastes, xa comezades a entender que foi o que pasou no barco. Sí. Hombre, que algunha maldición, non sei. Que a caracola esa ter algo que ver. Pode ser. Pode ser. Estes dous Non imos pareceron orientar acontecimentos. decapitados. Eu tiña aquí, porque xa me imaginei que hoxe íbamos a ver máis a parte non podo dicir fantasiosa do decapitado, xogo e non. tiña Mira, apuntadas como cousas de lendas mariñas galegas. Teño que... Merda, faltábame un por poñer. Faltábame un. Bueno, non pasa nada. Xa Falta Sasquatch. É que non sei se sacar o tema, porque non sei se empezamos a falar de lendas mariñas e logo empezar a fibrilar. Pero sí que teña apuntadas bastantes, porque parece mentira, pero sobre todo por algunha razón hai máis como pre-renacemento, por algunha razón. Que desta época así do século XIX e tal, non te creas que manexo tantas, E que a maior parte das lendas mariñas son antiguas, non ainda antes do século XIX, eu diría. Sí, teña aquí apuntadas a de... Un Daemon. Non sei se coñece... Que? Un Daemon, digo. Enemigo a bordo. Ah. Que muerto. Tiña aquí apuntadas, non sei se coñecedes as lendas de San Brandán e San Amaro. Non sei, pero o pan está boísimo. Boa, que esa é unha pregunta tamén para xente que está aquí no chat. San Brandán só é de Coruña, verdade? San Brandán é unha cousa coruñesa solo. Eu coñezo moitos brandáns daqui. Ou brandaos, máis. Sí? Sí. Ah, pero digo as panaderías, as panaderías. Ah, pensei que dicías o santo como que tiña unha atracción aquí provincial. A onomástica tamén, tamén podemos comentar a onomástica, non quero aquí limitar. Pode saber moito, pero isto supoño... Isto son lanzas. Lanzas. Son lanzas ou son pinchos isto? Estos son as lanzas que lanza o tío, non? Non? Non, porque se está como cuspindo o caranguejo. O bicho. Non sei. A ver. Van aí como con... Pero antes dicíadesme que este tío morreu de lanzas, non de pinchos. Ah, non, era outro, era este. É o que está aquí atrás. Vale. A verdade é que poderían ser as dúas cousas, pero un pouco... Poderían ser as dúas cousas, Poderían ser as dúas cousas perfectísimamente. Vale, perfecto. A ver. Cando teñas aí un primeiro plano, saco unha captura de pantalla e os vechos. En Daemon.
Ui, va. Pois eso, non sei se o San Brandán en Ferrol hai San Brandán, non sei, Sí, sí, sí. Hai. Aí. Non me... De feito, hai no meu barrio, Agora non, exactamente. xa despois. Diante da miña casa. Aquí arriba. É arriba. Pois non sei, pero as lendas de San Brandán, San Amaro é o Este cemiterio sí que é unha grande lanza. que hai na Coruña. Non sei se coñecedes as lendas aí de... Eu non, a verdade. De San Brandán, ademais, hai un dos cadros máis, ou por menos que a mí máis me gustan de Lugrís, está, o sea, tamén é das lendas de San Brandán, que son estas lendas de monxes que marcharon polo Atlántico adiante buscando o paraíso. Pois O non, sea, non. a original, a primeira, ten pinta de que a de San Amaro é como unha versión galega do mito irlandés, que o de San Brandán, que é o mito ese, basicamente, que hai uns monxes obsesionados coa idea do paraíso e empezan a facer viaxes polo Atlántico adiante, van descubrindo como illas, e todas as illas son como fantásticas, é moi Este sí que é unha lanza, non? tolas. Sí, isto é unha lanza, ves? Sí, isto claramente é unha lanza. Aí está Aquaman. Despois. Ei, Queres- espérate, Así, falla aí que lle fago a screenshot. Vale. listo. Done. E da lenda esta de San Amaro, a movida é que de San Brandán, a movida é que tamén está conectada con moitas lendas Home, estes serán os mariñeiros, todo. atlánticas que están en varios países atlánticos, non? Por exemplo, hai un momento no que están nunha illa e descubren que de repente que en realidad a illa é como un Mira. pez gigantesco que se move. Está relacionado con todas estas lendas de illas que se moven Mira, radicio así. polo mar. Se E parece as así. illas que realmente son... O sea, que son como grandes bocas, non? Que comen o... Que alimentan primeiro Este becho parecía o- Starship Troopers, tío. náufragos e logo devoran. Buenísima esa película, Sí a que mellor é. película de ciencia ficción dos últimos 20 anos. Bueno, é que Bueno, non, 20 non é, anos é que non é dos últimos 20 anos. Sí, bueno, máis, é do 97, non? Ainda moito me Do parece. 97, eu creo que máis antiga, non? Sí. Eu creo que é do 97 a película. A ver, espera. Temos un do 97, sí. Hai un mega fan de Starship Troopers na revista que é o Adrián Feijó, Non se pode falar de Verhoeven porque é anatema para él. Eu son Sí, fan sí. tamén da película. Era Lanza, non? Lanza. Ai, pero é unha película divertida, pero tampouco me parece... Bueno, non digo nada porque despois ven Adrián Feijó e nos pega, Enemigo ou No, bestia, que pero... poño? No, dilo, ahora dilo. Creo que A mí me conta como parece bestia. unha sátira divertida, pero tampouco me parece a gran película ni moitísimo menos. Como dime, No, Pablo. a ver, pero bueno. Tes que por bestia, penso, que está... Debería ser enemigo, pero por alguna razón Vale. só recoñece besta. Non che Por soa? certo, De cando xogaches? Perdón, estou aquí poñendo outra cousa. Cale a dúbida, a ver. A lanza coa Como que, saiu voando a lanza este coa que señor? mataron o home se a lanzou unha bestia ou un enemigo. É onde teño que ir eu. O que vai enriba do caranguexo é o sea, conta como besta para... Conta como bestia. Non estou seguro, Eu xuraría que sí. Non estou seguro, eu creo que sí, porque ademais parte da graza é que nunca se lles ve a cara, como que están deshumanizados, sabes? Como que non son exactamente humanos. Só teñen medio forma humana, pero non... La muerte. por certo, Rodicio, como curiosidade, na película Starship Troopers, nas primeiras escenas que son así propagandísticas, están copiadas literalmente de Leni Riefenstahl, que era unha nazi que facía películas de propaganda nazi e que na historia do cine é bastante valorada pola invención de certos planos. O sea, é como que revolucionou, entre comillas, certos planos e tal, e a Oh. película copia tal cal os planos da súa película El triunfo de la voluntad, chámase. Ostra, o triunfo da voluntad, sí, o triunfo da voluntad é unha peli moi... A peli nazi por antonomasia un pouco, non? Sí, bueno, sí, é peli propagandística. A este pobre home. Fala dela Chinés. nun libro moi famoso, Manuel Puig, Boquitas Pintadas. Non, Boquitas Pintadas non, El beso de la mujer araña. Non sei se Sí, el beso de la mujer araña, sí. que vai... Fala desa peli, en serio? Sí. Ostra. Caballero Porque está no desconhecido. cárcere, vai fantaseando, non, con diversas películas que veu. E unha delas é esta. Este tamén Gabeiro descoñecido.
Porque están todos aquí No, nas logo gabias, así. os uniformes e todo o rollo da película pois Hostia, son, pero este está vivo. obviamente, pois, Este aquí está con vivo. estética, ¿no? Home, a ver, tampouco hai moita dúbida de que Starship Troopers é como a sátira non exagerada moi exagerada dun entorno totalitario. Tampouco, non sei. Que de Non creo que feito, engana a ninguén a película, vaya. O sea, por iso de feito mola. como curiosidade, o StarCraft é do mesmo ano e hai moitas similitudes entre a película e o xogo. Eu non digo nada, pero sí, Xa está, Starcraft é non? do mesmo ano. Xa eu creo que é do acabamos. 97 o StarCraft ou do 98, non? Ah, Non o tipo sei que se- morre electrocutado, velo aquí, non é? Sí, Sí, sí. Que guai, este mola bastante tamén. Starship Troopers a mí mola moi É o moito. único momento en que sobes para arriba, non? Do barco. Starship Troopers ten a... Sí, é o único. Ten a parodia en Futurama tamén. Sí, Os capítulos é estes verdade. das bolas que... É verdad, onda, non me acordaba, non me lembraba desto, tío. Sí, que ten que ir ben... Que é o de... Tiene miedo. Todo iso. Electrocución. Este é un gavieiro. Tamén. Un gavieiro chinés. Un destes, Sí. Os gaveiros chineses eu foi ao tuntún, admito aquí desnudamente vos. Non sei se será sacar cos pés, cos números e cos calcetins. Hostia. Sí, era o dos calcetíns, é verdade, lino Mima. despois de rematar o xogo, entrei un pouco para ver as que non solucionara, que o solucionara un pouco a cholón, E agora isto e era xa- polo dos calcetíns, tío. Soldados de la Mar. Xa está a parte 1. A parte 2 que cando chegan os bichos. Parte 3. Parte 4. Vale. Este tío. Pois que nos queda un capítulo só, Parte entón. 8, falta 10. Eu creo que só queda un. Ahora sí que creo que só queda un o máis Teño que ao rematar. final, claro. Teño que rematar. bueno, e ao final, claro. Teño que a parte de rematar- abaixo de todo. Teño que rematar esta parte a de fatalidade. Quedache algún? Ah, sí, de fatalidade quedache algún. Non, de fatalidade A non. No, de Fatalidade- fatalidade non. Ten que ser máis cara. Desto, de Soldados de la Mar. A fatalidade das cousas. Aquí falta moita. Bueno, pois, que na bodega. hoxe parece ser que Bodega. pisamos o acelerador, A ver, que senón tamén que vamos a estar aquí Será 8 estes, directos serán facendo estes, isto. Non son estes. Non son. Farún levantando o nivel do directo. Soldados del amor e non de la mar é unha clara referencia a Marta Sánchez, Anécdota boomer. Anécdota boomer onde Fuera. Non lles de as cordas, Faru. boomer dos chicles boomer, sabes? Ese nivel de Buf, eso aínda máis polla vieja, Esta é a bodega, mira, a bodega. Sí, Aquí- sí. aquí hai un morto, Xa viches as moscas ao longe. Queda un osiño pequeno. Está moi ben pensado das moscas, a verdade. Sí, Hostia, é sí. unha boa idea para que sexa un pouco localizable. Ui. What madness is Ch, this? ch, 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 ch. 20 years my steward had never a doubt on your sanity. Explain Chan, chan. yourself. E 20 años como... Oh, ostras, que? Non me acordaba. Throw them back or do Tie him up and put him in the lazaret with those things. Sí, xa estamos preto do final. Sí. Sí, sí. All's fine, John. Been in worse spots, I think. Ai, Where's the rest of his leg? teño aquí máis cousas apuntadas, pero non quero enfadar a Lou. John. John. É que unha das cousas que quería comentar do xogo, que tamén comentabas ti na túa reseña, é o puntiño este mecánico que teñen todas as accións, como de mecánico no sentido de que tes que facelas físicamente. O sea, o rollo de tes que abrir o caderno, tes que ir mirando o caderno, apuntar as cousas como se fose a man. É único. Ah, Sí. hai este John tamén. Como decía tamén no Papers, Please, non? Que tes que poñer os selos a man, que tes que mover os libros por riba da mesa. Sí, está moi ben. De feito, penso que en xeral, tamén o parte do gráfico, que falábamos outro día del, Ah, está un mira, pouco este. pensado Este é o axudante do cirurxán. para dar esa idea de textualidade, de estar manexando un documento antigo con cuidado. Sí que está moi ben. Moitas gracias, Orgullo Tamén. Galego, por seguirnos. Orgullosos estamos. Anda, mira, Orgullo Galego, Orgullo Galego fixémoslle unha entrevista Pois lle Fixémoslle unha entrevista na revista, Falaron connosco, foron moi amables. Son a comunidade en galego máis grande da radio.
Que teñen tan canle de Twitch agora tamén. Sí, sí. Pues mira aí, as primeiras entrevistas. Cando non mostraba desa cara, Orgullo Galego. Era de sinda Anónimos. Pois sí, do que comentabas do mecanismo, a máis eu creo que é unha cousa que ven un pouco da parte dos indies e que acaba entrando tamén últimamente nos xogos máis mainstream. Por exemplo, comentaban como unhas cousas que fai guai o Red Dead Redemption. Sí. Eu non o xoguei, pero de feito teño moitas ganas, máis por esa parte da tactilidade que outras cousas. Eu Red Dead Redemption 1, no primeiro momento, eu pasei na 360 e tal, no primeiro momento desesperaba un pouco que fose así, pero logo entendes que o xogo é así, sabes? Sí, como que te ralentiza. Son mecánicas que te ralentizan, pero que tamén te meten moito na atmósfera, verdade? Sí. Pero un era moito menos así, non? Sí. En comparación con outro. En comparación co último, o último que é unha exageración, que o último Parece un xogo indie feito con moito presuposto, din. Mm. Un xogo indie con moitos cartos. A mí gusta de facer as cousas a man, a verdade. Prisioneiros impíos que capturan os monstros ou que? Xa, tío, non sei. A mí tamén me sorprendía. Están sendo atacados brutalmente por eso, a morte centola, sabes? Están malditos, tío. Son putos bestias locas. En plan, non sei que estás discutindo. Pero supoño que a idea é leválos para a terra e facerse ricos. Claro. Ainda que tampouco sei, non sei, un pouco a locura que lle dá o capitán, non? Pero... Sí, a trama hai momentos tampouco moi coherente. No, porque tampouco, non sei, pues son 3 cousas de ouro, que tampouco... Non sei, canta xente ten que morrer, sabes? Non me destripedes o xogo. Axudadme a pasalo, pero non me destripedes. Ahora estás preto, do final. E despois o xogo non é difícil de interpretar, Quer dicir, en canto a historia se abre, enténdese perfectamente e E de dincha. feito é unha das cousas que máis se aditan criticar do xogo, que está como prometendo en todo momento unha gran revelación final, pero a revelación final non existe. Non hai nada máis que vas ver con este último capítulo, xa vas ver prácticamente todo. Sí, e era o que falábamos outro día, que o xogo ten como esas, conviven dentro del esas dúas naturezas, na que por unha parte hai como toda unha maneira de contar a historia como de narrativa suxerida, sabes, de que morre todo. De que sabes como é a historia desta xente, pero nunca xa contan directamente, senón que a veces de maneira indirecta tes que interpretalo, e en cambio a historia principal do xogo é negro sobre blanco, totalmente. Sí, hai unha simetría moi grande entre o tratamento que se lle dá aos personaxes, que ten moitísimo mimo, a mí me parece iso do mellor que ten o xogo, pero o tratamento narrativo global perde bastante. Conste que, non sei se comentaba outro día tamén, que agora co paso do tempo estáme a gañar máis, ou resultame menos molesto, sí. A min tamén. Quedaste co bo que ten o xogo, porque é moi bo. Tamén porque agora vou a resolver así moi rápido, pero joder, se estás aí as túas 10 horas traballando, intentando sacar todos os nomes, esperas ese premio final, ese reunir as pezas do puzzle e dicir, isto era que acontecía, non? Tes os dous, tes aí os dous lows, son o carpinteiro e o axudante do carpinteiro. Sí, pero cal, sabes? Este é o carpinteiro. O maior, non. O que é máis maior que está dentro traballando é o carpinteiro. Pero este tío tamén é negro, Que pasa que é americano, non é... Porque hai dous negros no barco. Dixeches antes, este é o último negro do barco. Ahora de repente vai haber 3, xa verás, dentro dun rato... Cantos negros que vai haber, non? A última escena son 4 negros bailando cun ataúde, xa ver. A ver, este pereceu dunha hostia, basicamente dun golpe, non? Este era outro dos indios, verdade, sí. De todas maneiras, estou pensando Caída que... o golpe. Sí, di Pablo. Non, que, aínda que non poidamos resolver todo completamente, sí que o que podemos facer é entregar o caderno. Sí. Sí, que solo uno non o sabe. Podes forzar, en calquera momento podes acabar o xogo, por decirlo así. Volves ao bote de onde saíches e entregas o caderno aos teus xefes, sabes? Podes volver ao final, o sea, forzar o final. Sí, e o final é diferente en función de cantos resolves. Xa diranche en plan, bueno, pois é unha pena que non poderemos saber máis. Efectivamente. De feito, ti podes mentir, poñelo todo mal e entregar o caderno. Sí. Bo traballo, estás contratado. Non hai gasto, o seguro non ten que pagar nada, contratado. Mira, acabo de dar de conta de que estamos xa en 40 shaders. Sí, estamos aí camiño afiliado.
Sí, sí. Outra cousa que se comentou bastante do xogo cando saiu é precisamente que o mecanismo principal, o do reloxo, non ten explicación. É dicir, neste mundo, os peritos e seguros teñen todos un reloxo deste tipo. Claro. Bueno, ten unha explicación de onde consegue o reloxo, non? Pero non queda moi claro como é que a compañía das Indias Orientais acepta como proba que este O tío- reloxo, as intuicións locas que se saca o tipo da manga, Este é un claro. centolo deses. Este xa sei quen é. Este xa sabes quen é? Sí. O cociñeiro, sí. Vale, pois xa sei como morre. Mira, morre dun pincho, dun golpe, Ui, non sei. Sí, o que comentabas, Pablo, eu de feito xogando pensei que iba a estar conectada a parte fantástica do reloxo coa parte fantástica da trama. Eu insisto que debeu haber en algún momento do desenvolvemento un cambio da trama. Eu penso que o reloxo tiña outra explicación e que ti estabas morto. O de estar morto xa comentabas outro día e, Sí, joder, a eso verdad moi que pensado así, pensado desde fora ten certo sentido, Hai certos valeiros que Este revelan caeu. Este é unha caída, non é un golpe. é unha caída polas que algo escaleras. pasou desenvolvemento. Ese é unha caída polas escaleiras. Troqueime. É unha caída... Ah, non, claro, sí. Porque o centolo este Están- deulle un golpe a este outro. É como que exacto, o que estás vendo, a morte que estás vendo é o tipo que como que lle atravesa a cabeza Sí, sí, o, pero a o escena pincho. anterior é o tipo que cae. Prisioneiro sin pincho. Ah, sí, pode ser. Sí, que hai un que morre de Porque- caída, efectivamente. A palabra impío é unha das miñas favoritas, sin dúbida alguna. Que golpe, será? Agora vendo esta Golpe de morte, bestia. sí que entendo Corre. o de que non poidas encher os ocos no momento en que ves a escena, porque moitas veces tens que ver a seguinte para Sí. poder... Neste caso, sí. De feito teño mal posto o do outro. Que puxen que morreu dunha... Sí. Este de aquí tropeza e cae, este home de aquí. Sí. E puxen que era un... É o que puxen era un morre golpe. cayendo de cara contra Sí. un madeiro, vaya. Pois sí. En xeral bueno, sí, perdón, Darío, fala. Eu teño unha dúbida. Ti podes cambiar en calquer momento como morreu cada un, non? Sí, Sí, claro. Son todo notas. É como que notas que te fas para ti mesmo, podes cambialas en calquera momento. Menos as que xa quedan fixas porque as resolves. sí, Vale. entón é inamovible. De feito, como que xa mecanografiadas, xa non as podes tocar. Sí, porque son certas 100%, claro. Sí. Bueno, é bo que o xogo te axude en algún punto a dicir isto é certo, isto é verdade. Sí, ademais o do... Que claro, tamén unha cousa comentaba no vídeo, non? O de que é unha cousa de videoxogo, no sentido de que non ten ningunha explicación real o tema de que vayan de 3 en 3 as deduccións, pero que é un bo equilibrio entre non saber en que o xogo te este dicindo todo o tempo isto está Claro. ben, que sería aburrido, porque poderías forzarlo moito máis. Que sexa demasiado realista e que esteas ti perdido, Claro, se estiveses na marisma de 60 tíos ao mesmo tempo na túa cabeza sería unha locura. Sí, o malo que o mecanismo este de triangulación, digamos, permite que conforme avanza a deducción poidas comezar a sacalas por sorte. E Sí. claro, cando xoguei por primeira vez, xoguei no a cegas, un pouco despois de que saíse, xa pensando na análise, e claro, eu non sabía ata que punto ti podías deducir a todas as mortes realmente por cousas reais, non? Entón, houve momentos en que trampei o sistema, pero porque non sabía que existía outra opción. Entón, Xa, que pensaches que había algunhas que tiñas que sacar por forza, non? claro, sí, que as finais, sobre todo, xa eran por... A ver, eu sí que sabía que tiñen todas unha explicación, pero cara ao final desesperas, Cara ao final cando che quedan 3 ou 4 e non sabes nada, o sea, non se che ocurre para nada como pode ser, chega a ser desesperante, Cal O será sea, o de Formosa este? Pero sempre, se o xogo permite, Sí. adiante. Sí, no, é que está feito para que non desesperes, sabes? Como tes un Outro un negro, pouco pero este de- está cheo de negros ao final, ves? Xa te digo, mira Magic Johnson. Este de feito creo que é chino, Non Sí, sei. sí. Sí, eu creo que sí. Este. Sí, pero bueno, claro, é chino do Macintosh, vaya. No, este. No, non pode ser, non pode Tío, ser. este negro. Non pode ser. Non pode ser. Retráctome. Que Risco estaría orgulloso de nós. Eso temos que facer un día en privado, a rank de la mark deste xogo, Hostia, joder. este non ten brazo, non ten brazo este. Pasando totalmente das deduccións, en plan, que lle jodan, isto vamos a sacar todo por bioloxismo cutre do século XIX.
uns cantos libros de risco. Sí, sí. Vale. El espíritu de los pueblos, Hegel e pista para diante. Ciencia decimonónica. Podía ter posto... O capitán non matou a ninguén. Bueno, a ver que máis? Que máis morría aquí? Este, claro. Teño dudas. Bueno, a ver, axuda, botamos unha mão, estás aí un pouco... No, estou avanzando, basicamente. Estás avanzando, vexo che máis solto, xa piaches un pouco a dinámica, Sí. outro día estás máis agobiado. Sí. Sí, agora que temos xa bastantes nomes tamén, xa van saltando Sí. algunhas cousiñas. Tiño aquí apuntado de outras das lendas do mar. Unha que, de feito, aprendín aquí. Estaban antes Fedellux por aquí, que non sei. Faltame a chamada. Outro día estaban xogando o xogo este, o de... Este de piratas, que é cooperativo... Faltame Sea of Thieves. Sea of Thieves. Estaban xogando Sea of Thieves, estaban... E comentaron unha lenda mariñeira das Rías Baixas que eu non coñecía. Sabedes o que son os raqueiros? Nin idea, non escutara nunca. Os raqueiros, polo visto, bueno, pues eran o que chamaban os piratas de terra. Que era xente que vivía, bueno, pues xente pues, nativa que vivía cerca da costa, e con luces finxían ser faros e sí. guiaban de maneira errónea os barcos para forzar que naufragasen. Hostia. E despois saqueaban a peña que aparecía naufragada nas costas. Sea of Thieves. Por aquí. Os raqueiros. E polo visto hai como unha parte da lenda negra de Sálvora e que había raqueiros sempre en Sálvora. E de feito, teño por aquí apuntado porque fala deles Pardo Bazán ahora que está de moda tamén Pardo Bazán, que polo visto temos que falar moi ben dela porque non é franco, basicamente. Fire. Falaba nun conto de Pardo Bazán que chama Jesús en la Tierra de 1896, fala dos raqueiros estes, mira, leo un artigo da Vanguardia onde falan desto, No, non? mira, un chino. Son las trampas mortales urdidas por los lugareños en noches de temporal y Pero- poca visibilidad. Mira, Son los faroles encendidos que cuelgan de los cuernos de bueyes o vacas que con su andar cansino simulan el balanceo de otras embarcaciones navegando al abrigo de ya puerto seguro. Es el mortífero señuelo sin vuelta atrás posible. Los náufragos saltan al agua y nadan con desesperación buscando las luces salvadoras de la playa. Pero en la costa esperan su momento los raqueiros, los piratas de tierra, tan oscuros como la noche de tempestad y pesadilla. Y entonces se verifica algo espantoso. Los que en la playa esperan a los náufragos, al verlos llegar moribundos, con las pértigas, con los bicheros, con remos, con palos, con cuchillos, los rechazan hacia el agua otra vez, pero antes los despojan de la cintura de cuero en que salvaban oro y papeles de la cartera que se ataron bajo el sobaco al comprender el peligro, de la ropa, de cuanto posee. Chan, chan, chan. Mira por aquí, mira por aquí. Joder, Ya, vese moi claro todos, para todos. quen escribía Pardo Bazán en palabras como lugareños. Unha imaginación do espazo moi concreta, non? Buah. Totalmente. Xa obviando o tema lingua. Totalmente. Pero, Porque perdón, sí, Didi. Emilia Pardo Bazán non escribiu nunca nada en galego, non? Ou No. sí? No. Que eu saiba, non? Escribo moitas cosas sobre Galicia, da Para- etnografía e A tal, lista, pero a lista, nunca... lista de compra igual. A lista da compra. No. Para criada. Bueno. Pero moitas veces que en casos como este en que a muller un home comezan a escribir en sistemas literarios que non están constituídos dentro dun estado en que a vida literaria se fai na capital, o que fan é describir o lugar en que viven a través do vocabulario típico das guías de viaxes, non? Dos libros de viaxeiros, Sí. libros de etnoloxía, non? E vese moito como aparecen estes termos lugareño. Eu non imagino a Pardo Bazán vivindo a súa vida pensando na xente Isto vai ser que tiña a 3 metros como lugareños, non? Bueno, é un pouco que fai Gadis cos seus anuncios, non? Sí. Bueno, que os anuncios de Gadis A mí dan vai un pouco de... Que Gadis sí que vai dirixido ao interior, o sea, ao interior. O sea, xa é unha cuestión de autorrepresentación, pero Pardo Eso- Bazán Eso xa... claramente exotizaba para fora. Sí. Tamén é que, a máis cando Pardo Bazán escribe, o sea, este tipo de cousas, xa existía a novela de viaxes de Galicia, e eu supoño que Sí. tamén eran as súas referencias, non? O sea, estas novelas dos ingleses que
viaxaban por Galicia e contaban todo como, bueno, pues para eles sí que era como viaxar a outras partes do imperio, por decirlo así. Sí, e tamén a retórica típica dos libros de viaxe a América Latina. Sí. Non? A maneira de presentar os feitos como maravillosos, porque hai unha expectativa moi grande deses libros de que iban revelar cousas que non se viran ata o momento, non? Entón hai certas retóricas, certas maneiras de construir as frases que son moi típicas de esa maneira de presentar. De feito, todo, precisamente o dos raqueiros, está demostrado que é todo puramente lenda negra, que non hai, que nunca existiu, o sea, que non hai existe documentación de ese tipo de comportamentos por parte da xente que vivía na costa, e en cambio eles sí que eran conscientes de que existía esa lenda. Por exemplo, hai testimonios de xente que axudaba nos naufraxios, que axudaban voluntariamente e que, joder, que podían ser considerados como heróis, en plan que iban con barcas a axudar nos naufraxios, e despois nunca querían falar sobre o tema por medo a que se lles considerase raqueiros, en plan que eles que o fixeran de maneira dolosa, sabes? Rapaces, unha axudiña, porfa. Vale, Como vamos. morre este que é queimado? Parece que sí, sí. Sí, é queimado. É parte da maldición da movida é que os queima. Vale. Pois teño que ser xa. Sí, ves. Como Están aquí Fedellux recordando o que falamos outro día dos raqueiros, están aquí en directo tamén. Efectivamente, o de Sálvora que non era real, que foi unha lenda construída alrededor, bueno, destas cosas exotizantes, ¿no? Para convertirlo era máis interesante a idea de que fosen criminais que non simplemente pois xente que axudaba a cando outra xente estaba a punto de morrer. Sí, porque ademais tamén a idea que hai desde a xente que vive en Madrid, non? É que fora hai unha especie de salvaxismo de xente que vive nun estado antropolóxico, digamos, non? Entón, os escritores que queren competir polo centro comezan a fomentar esas fantasías. E ainda o seguimos vendo as series estas da última época son todas de Galicia como se fose, sabes, en plan... Sí, en plan... O Galiza Fantástica ou Mira, perdido no estado de Arkansas. Sí. Sí, o sea, somos ou piratas ou meigas, sabes, non hai punto medio. Entrevistas O topicazo que deixas. No franquismo, ao final do franquismo ou mesmo na transición comentan unhas cousas que son verdadeiramente tolas. Pois, eu que sei, que os galegos son capaces de ver dous mundos ao mesmo tempo, non? Que están constantemente vendo máis alá. Isto son cousas que vai dicindo Cunqueiro en entrevistas serias, e a xente crello. E isto circula con totalidade. Cunqueiro é moi consciente de que ninguén lle vai facer fact-check porque é unha locura. Entre as cosas que se inventa de antropoloxía e as novelas que di que escribiu, que nunca escribiu e cosas así. As novelas de Cunqueiro son unha pasada. Abriron a caracola e saíron os bichos, basicamente. Efectivamente. É a parte das sereas esta. Sí. A min esta parte molaron un montón, porque sí que é moito máis secuencial. Ves moi claramente en plan, morreu este, morreu... Sí, o que pasa que ainda non sei quen é este. Logo xa soluciona todo de forma ben rápida. Bueno, rapaces, eu vou a cear que teño fame. Así que sinto moito. Moi ben. Vas a francesa outra vez. Hoxe estás despedindo, Darío, que perda de costumes é esta. Tens que marchar na néboa misteriosamente como galego. Sí, bomba de humo. Teño que marchar, que teño que provocar uns naufraxios por aí. Marcho que teño que marchar, como din os de Gadis. Que artista. Chao, Pues, rapaces. Veña. Chao. Este de aquí, isto é un pincho, non? Non é un este de aquí, sí, morre por o pincho ese, non? Sí. Se esta é a princesa, quen é? Sí, esa é a princesa, claro. Este capítulo a mí tamén me costou un pouco, Iba todo o tempo para atrás, para diante, É bastante confuso, porque iso está o lume, e o lume complica moitísimo das cousas. E hai un por aí que morre realmente acoitelado, pero non aparece, pode ser? Algo de eso. Eu creo que había un que me mosqueara a causa de morte. Hai un que penso que está ardendo, que non morreu de... Que non morre de arder, que lleves ao mesmo tempo sangrando, supónse que morre antes do coitelo que da... Gustou o concepto ese de morrer de arder. Moi técnico. Sí, para os xuitos tamén. Pues mira, ahora sí que me estou empezando a quedar sen mira, pues, joder, tamén enlazado con isto xusto que falábamos. Aí está, ese é o que matan co coitelo. Sí, este morre a coitelado. Hai un obxecto por aí
Se te fixas, o tipo nun anterior como que colle un coitelo, e nesta, ainda que ti non o vexas, está lle metendo o coitelo, está calcando o coitelo. Aquí, non? Sí, Pero é moi difícil de ver. sí, pero se te fixas na anterior, hai un coitelo na barca, e o tipo está facendo como o ademán de ir collelo, sabes? Sí. Vale. Que dicías? Perdón, que te cortei. Enlazando tanto o que estábamos falando ahora da representación esta galega un pouco dende fora cara dentro, co tema que comentábamos antes de que unha das cousas, o sea, a parte onde o xogo máis brilla é onde, cando fai esa especie de narrativa xuxerida. Joder, en realidade é unha cousa que tamén se está vendo moito no cinema galego desta última época, onde se xoga moito a forzar a narrativa a través dese tipo de lóxicas de silencios, sabes? De que non se explica exactamente o que está a acontecer, senón que hai como uns planos onde hai algúns elementos e ti tes que xuntalos a parte. Mesmo, joder, non sei, creo que o exemplo típico é de peli que a pesar de que fai isto de maneira un pouco agresiva incluso, funcionou e triunfou bastante, era O que arde, onde realmente tampouco sabes moi ben o que pasa. E é unha cousa que fai o cine, e a mí, por exemplo, no cine non me acaba de gustar normalmente cando se fai, porque me parece que non se fai, non é que non se faga ben, senón que o ritmo propio que ten o cine, que é como moito máis, está moito máis contido en sí mesmo, non te permite parar, volver para atrás, é onde peor funciona. O sea, ou polo menos a mí onde o sea, a arte onde menos me gusta isto, nos libros ou nos videoxogos como aquí, me parece que funciona moito mellor, porque ti marcas o ritmo, podes todo o tempo consultar, volver. Sí. E en cambio nas películas me resulta frustrante, porque me obliga a ver a peli outra vez enteira, e non quero, sabes? Xa, sí. Pois que a mí nos libros tampouco me funciona tan ben, igual porque coñecendo xa o exemplo do videoxogo, pois deslocio demais, non? Pode ser, sí. Pero sí que é certo. Isto é devorado, non? Este morre devorado. Estalle metendo a boca a serie, a ver, xira, ponte dende outra perspectiva. Devorado non, porque non está a comer. No. Creo que ninguén morre devorado. Seguramente. Creo que ninguén morre devorado, tío. De feito. Sí, que a maioría dos verbos que aparecen non os usas. Por fin. Sí, comenta aquí Farun que di, para min o exemplo desa pista implícita é Caché de Haneke, e que como non me baixas ata o final dos créditos a peli non encaixa. E é certo, está guapa a peli, a mí me gustou. En xeral, Haneke, case todas as que vin me gustaron moito ou bastante. Pero é distinto, porque, por exemplo, para min Caché o que lle pasa é eso que comentas ti, Farun, que funciona, o sea, que falta unha peza e en canto a tes enlaza todo. Pero o que pasa en pelis como O que arde, ou mesmo non sei se a biches esta última que sacou Lois Patiño de Lúa Vermella, non hai como un momento de resolución onde, vale, agora fago clic, senón que, ti tes que marchar a casa e empezar a xuntar pezas ou imaginarte cousas que pasan e montarte a peli na tua cabeza. Un pouco como o que pasa neste xogo, onde ti tes pequenos retazos de vida de tíos e a base deses podes montarte a peli na tua cabeza, sabes? Sí, supoño que tamén depende de se a énfase está ou non posta nese momento resolutivo, non? Por exemplo, no que arde, penso que é un exemplo de película en que hai un misterio que non é importante resolver, digamos, non? O sea, non acaba a película e estás integrado como realmente era ou non era, non? Sí. Entón, se non é devorado como é afogado? Eu creo que afogado, sí. Morren afogados. Sí, eu comentei, creo que ninguén morre devorado en todo o show, o sea, que hai algunhas causas de morte que non empregas, Pois había un aí que xa puxen devorado, vou ter que facer cambios despois. Non estou 100% seguro, pero eu creo que non morría ninguén devorado, Vale. Pero sí, de feito, o que arde había un debate interesante, joder. Pensei moito tempo en escribir un artículo sobre iso, porque había un artigo que me gustara neste blog que pechou agora aí sobre as cousas, chámase o blog, onde había un artigo que se titulaba algo así como pero entón, quen prendeu o lume? Reclamaba como que o que non lle gustaba da película que sobre un tema tan de problemática social como o dos incendios, a película é lírica. Sí. E, bueno, é verdade que é un pouco injusto pedirlle as películas ser cousas que non son, o sea, como, bueno, que a película non intenta eso, entón. Pero sí que é certo que, joder, que eu tamén sinto que se está abusando un pouco dese,
ou por lo menos a mí me parece, que se abusa un pouco dese tipo de lóxicas para pechar guións, é como ala, ou non, queda aberto e tes que imaginarte ti un pouco o que pasa. O dano que fixo JJ Abrams. Bueno, non abremos o melón de Lost, que No, me, non que me é, non. cabreo. Ah, bueno, pensei que ibas dicir por Star Wars. Bueno, que Lost, mira que eu intentei ver Lost veces, pero que eu non digo por Lost, digo por case todo o que fai. É un tío super vago, que a mí, bueno, non me cae ben, tío. Quero dicir como o talento que ten é para facer pois escenas grandilocuentes, escenas que funcionan ben no momento, pero que se lle dedicas 10 minutos a pensar o que está pasando realmente o cara onde vai, ves que non hai realmente non hai explicación, porque el non a sabe. O tío propón e xa, que os meus fans fagan o traballo, sabes? É que o de Lost tamén me parece un puto timo que nos comemos todos. Que a pero... xente faga o traballo. Eu vou La facer... estampita, o sea, o de Lost a min ainda Claro. me cabría a día de hoxe. Eu vou ter- Todo o teño- tempo da miña vida que perdín con iso. Eu vou ter unha Eu idea... me acordo moi bo de Lost porque nunca vin acabar. Non, nin Non. ti nin ninguén, tranquilo, Pablo. Non vin as últimas temporadas, entón como que eu de alguma maneira sigo pendente dese Pero lanza misterio, o non? pincho, será lanza, non? Pero é culpa Un pincho. miña non sabelo. No, porque os que vimos a serie estamos igual, quero dicir, estás igual que os demais. Só Era- que ti ainda tes como certa ilusión no futuro, sabes? Era Claro, lanza, quero non era dicir que pincho. eu non podo dicir, non, unha serie mala ten un final de merda, non, fun eu que non o vin, sabes? Entón é un lugar moi cómodo da memoria. A min sigo tendo moi bo recordo de Lost. Eu creo que a cousa, o produto audiovisual que máis odio, Marchere, O sea, sí. Eu non podo Hostia, con Lost. xa. Intentei velo moitas veces, ao final, ao principio dis, "Buah, que guai, que ben planteada está, que boas escenas, que non sei que", ao final dis, é todo unha puta fachada que non vai a ningún lado, sabes? É Que como, é un unha fuxida misterio- cara adiante. Claro, É unha fuxida cara adiante soluciona constante, cada tío. misterio cun misterio maior. E ao final de todo non hai un grande plan de "Guau, que crack é JJ Abrams". O que pasa é que a xente fai tantas fallas mentais que lle perdoan todo. E din, sí que é un crack, porque claro, porque tal, teoría. E o tío está na casa rindo que- contando diñeiro, sabes? Eu penso que non é un problema formal, digamos, non? Porque non é mala idea o feito de construir unha serie baseada en fuxir cara adiante, non? O que pasa é que, claro, tens que pensarlo desde o principio e presentalo como que sería, non? Un produto pues, con tintes experimentais, se queres. Quero dicir que podería funcionar ben o formato se non fose porque desde o principio estabas a prometer algo. E a vendendo fume, linguaxe audiovisual é distinta, porque eu perdónolle eso a Twin Peaks. Twin Peaks tamén fai eso. Pero perdónollo porque, eu que sei, porque é Bueno. unha fumada, quero dicir, ninguén pretende entender nada do que pasa aí, sabes? Non hai pistas, Eu son diría como que é locuras. así en Twin Peaks 3. Teoi que ir ao Pero en lazareto. Twin Peaks 2 hai momentos de vender fume moi barato. O Pode vento ser. da cova e... Sí. Eu Pero, odio os pero, filmes pero de- é moitísimo peor Lost que Twin Peaks, para min. Eu Lost, de verdade, que Moitísimo peor. intentei verlos como 3 ou 4 veces e non hai xeito, que non se pode. Eu, cara a temporada 2 xa digo, me están tomando o pelo, sabes? Que perdes, en teoría a serie quere Sí, que sí, ti sí. esteas super metido, super investido na serie e tal, e a min pérdeme, é que me perde. Sabes, xa digo, mira, que Pero tamén eu creo que eso foi distinto porque vela como fenómeno no seu momento. Sí. Era divertido, porque buah, seguro que o resolven, ou buah, isto pode estar relacionado con aquelo. Pero visto dende agora, onde sabes que non vai cara a ningún sitio, non, non o no, soporto. Eu penso que Tanto todo o misterio- mundo xa sospeitaba desta temporada 2 que isto non ia a ningún lado, non? Como xa había sospeitas de que o tipo estaba fuxindo cara adiante. Porque non había ningunha resposta, non adiantabas nada na trama en ninguna temporada. Que va. Eu é que como Foi un ao roubo, final a tanto mí- misterio, a- en lugar de terme interesado, pérdeme tanto misterio, outro máis, e como vou. Xa empecé a sospeitar que nunca ian resolver nada, sabes? A min JJ Abrams débeme tempo de vida, tío. O sea, se o vexo pola calle... É bastante. Sí, bastante, porque non é só a peli, é todo o tempo que porque a mí me molaba o rollo de meterme en internet e buscar teorías e tal, Xa. Sí, nese sentido, Twin Peaks 3 sí que penso que está moi ben feita. O sea, unha maneira de vender fume, pero Claro, ben. é unha peli lírica, o sea, é como unha movida na que non vas a entender nada e xa sabes dende o principio, e non pasa nada, É unha sabes? película pensada para os foros, xa, é dicir, para que a xente estea falando e teña espazo para distintas teorías, non sei. Creo que é unha película moi pensada para que a xente faga hermenéutica, casi. Sí, Sí, non era o sí. carpinteiro, o axudante do carpinteiro. O axudante do carpinteiro, sí. Está moi ben iso. Eu quedei moi contento polo menos. A min Twin Peaks, a terceira gustoume bastante, aparte de que ten momentos visualmente impresionantes. O momento da bomba atómica, joder, a min me volve loco. Está ben. Pedí aquí Faron, é como unha peli de Sherlock na que non resolve o asesinato de marcha de copas. Pois máis ou menos. Sí, Vai por aí. que, guau, que...
Ainda hai xente máis que ou defenderá. menos. Que pasa? Non pode. Como se sabe JJ aquí? Abrams banned from this Twitch. Está baneado no chat. Se escribe algún día JJ Abrams, avisai, E bueno, xa por non falar de Star Wars. Que xa abrimos xa falamos Bueno, dese tema que conste que outro a mí- día. A mí os finais abertos podenme gustar, pero teñen que ser iso, finais que ou ben pode razonar de alguna maneira ou que me deixen pensando de algún... Ten que ser a propósito, non para escapar dun erro, dun fallo, sabes? Xa. Porque hai finais que é como vagancia, como, bueno, pois non sei que facer, vou facer que sexa un final aberto. Como, buah, grazas, sabes? Tamén entendo, eu non vin a última de Star Wars, non? Pero ás veces un final aberto é a maneira máis fácil de satisfacer a todos os inversores posibles, non? Xa. E a todos os xefes de Disney sen... Sí, cada un penso que queira e xa está, non? Claro. Que non vou ser eu quen defenda hoxe a ese señor, Pero... Non, a ver, sí que é certo que... A ver, Abogado do diaño, pero literal, o que Pa pasou min é con un Star puto Wars diaño. o que pasou con Star Wars foi culpa de todo o mundo realmente, porque a ver, nun primeiro momento o tío fixo a primeira peli e non lle deixou a ninguén nada que lle indicase como seguir. Entón chegou outro, Ryan Johnson, e fixo que lle deu a gana. Entón, claro, cando volveu JJ Abrams e se atopou todo o que pasaba aí, evidentemente ele estaba nunha posición, tiñas mans atadas, sabes? Porque el quería levar a historia por outro sitio, pero o outro desbaratoulle todo. Que vai Foi culpa de querer? todo o Que mundo. non quería facer nada, que quería facer Bueno. outra vez o de puto Lost, que quería tiralo todo para diante e que alguén yo resolvese en Pero algún no, momento. pero Que é un realmente, descaro. pero realmente fixo o contrario de Lost, porque o que fixo foi o máis predecible do mundo e a solución máis fácil e máis, sabes, máis Porque non sabe facer finais. Que A ver, son- que son non que moscas. cando Hai unhas Son moscas. son moscas. Sí, eso é un cadáver. Xa echa a bruxo. Sí, pero cada onde está. Onde está? Dentro do barril? Pero non podes pinchar. Sí, Pincha, por podo, detrás. pero bueno. pincha. vale. Xa o verás, Quero claro, dicir que o sea, aí cagou na todo o mundo. Primeiro cagou na él por ser quen é, despois cagou na él porque a primeira faz unha triloxía e non deixas apuntado que carallo queres da triloxía, porque ele non sabe traballar de outra maneira. Apuntado Creo que nunha viste. servilleta, Faz a primeira sabes, en peli e plan. ainda non sabes o que queres facer na segunda nin na terceira. Eso é imperdoable, sabes? Ainda por riba co tema dos inversores que queren estar seguros. a clave é o que comentaba Pablo, o sea, o tema é a inversión, exactamente. O sea, o tema é que era un monstruo tan gigantesco que non se podían permitir que caese e entón pues tiña que facer unha cousa super conservadora e super Está aquí, joder. morre aplastado, ves. Hostia, pero totalmente. Pero bueno, isto non ten que Este ver capítulo é bastante gratuito, de feito. Por lo menos Sí, non, a min este é o que menos me Tamén gusta. non ten que ver eh, cos monstruos. Este. Outra parte costumista. Sí. Eu creo que este como capítulo creo que é o que menos me gusta, porque é un pouco porque sobre todo porque o ves moi cara ao final do xogo. Se estivese cara ao principio, Claro. Mm. Non podo facer igual nada. funcionaba mellor. Non podo facer nada aquí. Bueno, sei que o de arriba é o danés, seguro. Por aí arriba hai un danés porque lle dixeron mataches o meu irmán ou algo así antes. Usaron a palabra ícenlo, que creo que a primeira vez que vexo escrita. Dícenlo. Difaron que lle gustou a que fixo JJ de Star Trek co Cumberbatch. Non sei. Non sei. Eu non o sei, pero... Eu sí. Pero non sei, penso nesa película e só vexo os putos reflexos estes de luz. Sabes, allí como de ciencia ficción barateira de todo a 100. Cargamento Eu teño Non que podo, de dicir, verdade. Non son. Eu Non vou son. acabar defendendo, pero que Super 8 tivera... Ah, o barril, vale. Pero Super 8 é máis de... non sei. Para mí Super 8 é unha peli de Spielberg, en realidad. Pero non é Claro, non sí, era o sí. irmán de ninguén, entón, este. Pois non. Pero xa o resolviches, é máis. Morreu aplastado de puto. Sí, os lens flares anamórficos, efectivamente. Os lens flares anamórficos son bastante... Joder, queríame suicidar tamén. Quizás sea a mellor peli de JJ, quitando a de Super 8, que para mí non é del. O sea, unha peli simplemente que non sei, que realizou el, pero que non... Que tamén é un rollo feel good total esa peli. De mira, son os 80 outra vez. Como que fixeron con Stranger Things un pouco. É un rollo... Eu vin a peli no cine e aínda aí en plan, pois moi ben, pasei aquí unha horiña e pico, 2 horas. Sabes? Bueno, 2 horas e pico. Eu vine nunha viaxe de alza e me parece a peli perfecta para ver nunha viaxe de alza. Para sobar no bus aí. Sí, tal cual, É tal cual. Eu arrepentime de vela no cine. Era mellor vela en Vimeo ou onde fose, sabes? Aí no ordenador. Sen pagarlle un pavo a ninguén. Eu non sou pro piratería, non sou pro piratería, pero sen pagarlle un O pavo a encargado ninguén. de las películas de Alsa ten un gusto moi bon para... O sea, sabe exactamente o que ten que dar o público do bus. Joder, que bonito, O sea, xente que traballa ben, non sei. Hostia, pero isto Claro, pasou, claro, sí, sí. pasou varias veces isto que... este será o irmán do outro.
Pasou varias veces. Sí, nesta escena borren bastantes aplastados, Joder. Cago iso dende onde, tío. Joder. Aquí o Lucas Pope necesitaba Este- meter este 60 o que- persoas e meteu 60 persoas. Este é o irmán de alguén. Este é o irmán de alguén. Onde está o Lars, non sei que é este? Este, penso que é o irmão doutro que despois vai se vengar. Claro, sí. Sí, Que, é verdade, que é a cando movida mata a esta, Lars, sí. cando mata a Lars. Sí. Sí. É a movida desta historia, efectivo. Peters e Efectivamente. Peters, Samuel Peters, Nathan Peters. Aquí está, e cal e cual. Ese é o tema. Quen é quen? Non sei. A ver. Non podo saber. É que dos nomes non me acordo, tío. Non me acordo os nomes. Xa un nivel de detalle... Mira, Hamadou, está sorprendidísimo. Hostia. Coño. Ah, Ver o Bradinson da perspectiva de Hamadou. aquí Magic Johnson tamén está. Un DLC coa perspectiva de Hamadou. Hamadou de Hamadou. todo. hai un capítulo inteiro no que está dormindo. Return of the Obradín de Hamadou Cat. Todo un monólogo interior de Hamadou. Hamadou recordando a súa xuventude. Hamadou Wake. Claro. Dirixido por JJ Abrams. Hai unha Sí, nube pero- negra ou algo tamén. Bueno, témolo que deixar nalgún punto. A ver se polo menos desbloqueo todas as páxinas e despois xa paramos e outro día podemos facer como que a resolución. A resolución. Sí, ahora sí que non creo, o sea, ahora en realidade sí que poderíamos nunha oriña, eu creo limpalo todo, Carga, non? Será? Bueno, Carga ou aparejo? Carga. Ten que ser carga. Ou aparejo. No, Carga, carga. Aparejo é arriba cando morren, se morresen aplastados por un palo ou algunha cousa desta. Vale. Ah, coño. Hostia, que estaba eu aquí. Hamadou, axúdame. Onde está Hamadou? Mamadou. Hamadou? Mira isto. Que home tan forte. Este é o dos, estou é un pensando dos que persas. se este xa sei quen é, este tamén sei quen é. É o que Por fala. eliminación, sí. E non viras como morría este tío? deberíamos de saber, sí. Buah, Sí, non porque- me lembro como era. Pero houve aí unhas escenas que non revisamos. Que non volvimos para atrás, verdade? Sí. Sí. Porque este sí, morría na sí, escena dos pinchos, na escena dos centolos. Non sei se aí ou no motín, pode ser? Non Non sei. estou seguro. Sí, pode ser no motín. Morría bastante adiante. Vale, isto Morría bastante adiante. Eran dous, o irmán e o que estaba aí. Claro, que é curtiño e está o primeiro. Que temos Xa tes todo, todas as páxinas. Sí. Penso que sí. Déxame ver. Bueno, o Salvo final, o claro. final. Faltache o final. Desaparicións. Sí, falta unha que é só cando das o libro. O capítulo 8, creo que. Te lo que entregar completo. Sí. Te lo completo completo e podes ver as últimas. É ben completo. É completo e ben. Ah, non, falta esta parte, negociacións. Esta, que... Mira, Non, pero está ao final. este capítulo non se Sí, está a final, perdón. Sí. Claro, que o final non é o final temporal, é o final, sí. Entón teño todo. Tes todo, ahora sería, claro, volver pouco a pouco a Resolver. algúns e resolver. A fuga e conclusión foi o primeiro que fixen, claro. Tamén o que podemos facer se queres lo un día xogamos en plan en directo e deixamos o para traer, claro, traemos media hora ao final, sabes? Sí, que agora Para non sería estar simplemente dedicarme a averiguar nomes. A darlle voltas. Sí. Ei, Por eso digo, se queres, ah, este é o de que viño. sí. Finish your business and climb down here. Que sí, home, que sí, xa vou. Pero non hai tempo, non hai nada de tempo, non? Que? Bom, estou aquí nesto. No, estás outra vez dentro. Imos a ir ao mundo real, imos subir ao... É a partir de agora que che permite entregalo, entendo. Sí. Vale, En canto ves todas as escenas, o sea, exactamente o que acaba de facer Lou. En canto ves todas as escenas, permíteche entregar. vale, pois imos subir arriba de todo, imos botar un ollo ao mar dende a cuberta do barco. Entón, sí, eu creo que podemos facer eso. Se iso traemos un día para media oriña ao final do xogo, para non estar tampouco aquí 1000 horas ensinando os nosos procesos mentais. Claro. Creo que xa aparte falamos que de- era moi árida. Claro, eu creo que xa falamos case todo que se pode comentar do xogo. Joder, ao final, aquí 4 horas. Case todo o que eu tiña apuntado comentámoslo. Onde estaba o Capi? Capi.
Capi, aquí está o Capi. É a muller do Capi. A muller ou a irmá, non é? Era a muller. A muller, verdad, a irmá é que do escala, primeiro sí, a oficial, irmá. de William Sí. Hoscut. Moi ben. Pois deixémolo por aquí entón, non? Sí, xa son as 9:15, Darío xa está polo postre. E Darío se está acabando aí o... Bueno, imos poñerme aquí en grande. Moitas grazas a todo o mundo. Estamos xa en 40 seguidores. Mal que ven, hoxe que, bueno, día de semana e tal, ainda tivemos bastante xente polo chat, por momentos e tal, así que estou moi contento, Sí, podemos facer hoxe hosteo, que están aí Clan Kirfet, están xogando a Star sí, Wars. Veña, que últimamente non o fixemos. Ímolo facer. Sí, ademais son Kirtas e Fedellux que se pasaron por aquí tamén antes, home, que son boa xente. Claro, perfecto. Son os que me contaron a movida dos raqueiros, así que con máis razón. Ímolo facer, a ver se sei. Como podo facer? Ai, non sei se vou usar... Teño que entrar... É que eu para facer... O hosteo? Para O facer sea, para facer a raid, non se pode facer de Streamlabs que eu saiba, non? pois non teño ni idea. Aquí Ni o idea. experto é este. Pois mira que expertos son. Non teño nin idea, tío, de se podo... Sei que hai un par de maneiras de facelo. Vou facer unha cousa. Vou buscar aquí un momentiño. Vou cambiar a escena para que non se me vexa a cara de concentración. Vou poñer a escena de que o stream está rematando. E vou mirar un momentiño. Disfrutar da transición. Vaya transición. Moitas grazas, Farun, por estar aquí con nós, Sí, home, sí, far un Cheirel Premium. É que, sabes que pasa? Que eu no ordenador, eu que teño sesión iniciada en Twitch, é coa miña conta persoal. Entón, tería que entrar coa conta de que cheira papá e levame un pouco de tempo. Se non damoslle final e facemos o hosteo unha vez rematado, sen máis. Sí, de feito temos o autohost, que supoño que... Pero bueno, a ver, espera, a ver como podo facer. How to, aí está. A ver, Pablo, está aquí onde sai a nosa capacidade do outro día aprendida de aguantar o directo sen nada. Sí, sí. Un momentiño. Poñer a nosa cara... Non, si está marchando a xente tamén, non pasa nada. Sí, Evidentemente pon a pantalla e xa rematou. por suposto. Ah, ben, moi ben. Xa sabes facelo. Sí, creo que sí. Teño que poñer Pois sí, o chat home, aquí. eu tiña máis poemas apuntados, Se queres ler un poema. Como se chama a Canle? Dime como se chama a Canle. Clan Kirfet, con K. Clan Kirfet. Clan Kirfet, todos xuntos en máis, non? Sí, Seguro. sí. Vale. Non sei se che parece, están xogando a Star Wars Empire, non sei que, como un xogo de tipo StarCraft, pero de Star Wars. Pois en teoría se poño isto. Sí, aparece aquí na chanle, aparece. Sí, dous Ahí está. espectadores están postos para o rei. Perfecto. Pois os que sigades por aquí, moitísimas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. A la que vades. Graciñas. Ala. Vámonos. Eica. Bye, bye. Hello. E nos pola nosa banda, xa que non